Ben, boas tardes, comenzamos sesión do pleno, sesión ordinaria do pleno deste 31 de maio para tratar o orde do día seguinte: aprobación se proceder dos borradores das actas anteriores. Temos borrador? Non hai borradores, ben. Entonces, punto 2, dou conta dos decretos da alcaldía emitidos desde a última sesión plenaria. Punto 3, dou contas da liquidación do orzamento 2017. E punto 4, ditamen sobre a modificación orzamentaria por suplemento de crédito 10/2018, financiamento mediante superávit orzamentario, que, se me permiten, lles propoño que unamos o punto 4 e o punto 5 porque están relacionados e están vinculados. É dicir, primeiramente, modificación orzamentaria de suplemento de crédito e despois, con ese suplemento de crédito, recoñecemento extrajudicial de crédito 1/2018. Polo tanto, unimos o punto 4 e 5, debaterémolos conxuntamente e votarémolos tamén conxuntamente, sí? Polo tanto, doulle paso para ler o ditamen da comisión a señora interventora. Vale, os puntos son o primeiro, proposta de ditamen sobre a modificación orzamentaria por suplemento de crédito 10 do 2018 financiado mediante superávit orzamentario, e o seguinte punto é recoñecemento extrajudicial de crédito 1/2018. Entón, na xunta, na Comisión de Contas, o señor alcalde explica estes dous asuntos de xeito conxunto na Comisión de Contas, e a súa votación tamén se realiza conxuntamente. Vale, votos a favor 4 PSG PSOE, votos en contra 0 e abstencións 5 do PP, EU, BNG e Grupo Mixto, quedando polo tanto informado favorablemente para leválo ao pleno en calidade de ditame. Moitas gracias. Pois entonces, como ben saben, e tal como está no expediente, se trata de facer un recoñecemento de unha serie de facturas que se presentaron fora de prazo e, polo tanto, correspondentes a exercicios anteriores, principalmente do exercicio 2017, unha delas dos 84.000 en números redondos que levamos á aprobación deste reconocemento extrajudicial de crédito, está a factura do Consorcio Galego da Escola Infantil por un importe de 63.000 euros, que, como explicamos na comisión, bueno, pois ben dado por interpretación que as áreas de intervención do Consorcio do Concello do Grove facían do convenio asinado, porque hai unha parte onde o convenio onde di que o Concello poderá descontar da cuota que nos pasa a escola infantil, poderá descontar os gastos de mantenimento e aqueles outros gastos que xustificara mediante certificado de intervención, e o Consorcio dicía que xa estaban descontados de antemán en esa cota. Teñen un coste de 1.500 euros por rapaz e ano. Hai 70 rapaces a día de hoxe, nenos e nenas na escola infantil. Deses 1.500 euros, eles xa fan un desconto de 600 euros e os 900 euros que son os que nos liquidan é o que suman eses 63.000 euros. É a factura principal deste reconocemento extrajudicial de crédito, e como ademais facemos a liquidación do orzamento 2017, como poden comprobar, temos superávit e ademais temos un remanente positivo de tesorería, bueno, pois traemos hoxe esta operación de recoñecemento extrajudicial de crédito contra ese superávit orzamentario por un importe en números redondos de 84.000, concretamente 84.675,01 euros. Algúnha intervención? Sí, señor Lamelas. Moitas gracias, boa tarde a todas e todos. Bueno, desde o Grupo Municipal de Esquerda Unida, sinalar que, como non pode ser de outro xeito, pois estamos de acordo con que o Concello pague as facturas dos servicios e dos bens dos que foi beneficiario en exercicios pasados. Polo tanto, imos aprobar estas dúas operacións que vamos a votar conxuntamente, pero queremos apuntar unha cuestión. Como dicimos, estamos a favor de que se paguen as facturas dos servicios recibidos. Temos constancia de que hai unha asociación cultural deste Concello que prestou uns servicios durante a Festa do Marisco 2017, con factura presentada neste Concello o 2 de novembro de 2017 sobre as actuacións que realizaron, e unha reclamación o 24 de novembro de 2017
ante a tardanza que estaban notando no pago desta factura. A día de hoxe, comunícannos que ainda estesen a voar. Vemos que entre as facturas que hoxe se traen aquí para aprobación, sí que hai unha factura de outra asociación cultural deste Concello que tamén fixo actuacións durante a Festa do Marisco e que se lle recoñece esta factura e que se vai a abonar. Era de outras das asociacións culturais que tiñamos constancia de que aínda non recibiran o pago. Polo tanto, solicitamos que por parte deste Concello se proceda a pagar esta débeda que existe con esta asociación cultural do Grove o antes posible. Non entendemos como isto queda atrás, pois somos sabedores de que tanto o alcalde como a concelleira de Cultura e Turismo son coñecedores desta circunstancia. E, polo tanto, solicitamos a maior brevidade posible para que se lle abonen as cantidades presentadas en factura a esta agrupación cultural polas actuacións realizadas durante a pasada Festa do Marisco. Nada máis de momento, moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, pois para aclarar esta cuestión que traslada o voceiro de Esquerda Unida, paso a palabra á señora Torres. Moitas gracias, boas tardes. Aclárolle que o problema coa factura referida dunha asociación cultural que fixo unha serie de actuacións na Festa do Marisco teve que ver co feito con que existiu un desacordo coa cuantía da factura. É dicir, a factura incrementábase nun 40% sobre o facturado ao ano anterior. É certo que o error foi desta concelleira que aprendeu a lección e a partir de agora pedirá orzamento previo para este tipo de actividades. Entón se lle traslada esta cuestión, se lle dice que a factura se devolve porque sendo a mesma actuación parecía un pouco excesivo o incremento da contía e a continuación recibimos un escrito por parte da asociación indicando que entonces que pagáramos o que correspondera. Como saben vostedes, en administración local isto non funciona así. Necesitamos unha factura pola contía que consideren adecuada para o cobro desa factura. Entón, como non volveron a presentar ningunha outra ao respecto, obviamente sí quedou sin abonar. Supoño que ahora mismo, como xurde ahora este tema, supoño que volverán a recordalo e terán que presentar a factura correspondente. Sinto non ter aquí o escrito porque non contaba con esta circunstancia, pero teño escrito sobre a miña mesa pendiente a que a asociación presente a factura coa contía que considere adecuada, dentro de que existía desacordo por parte do Concello polo feito de que a contía se tiña aumentado notablemente con respecto ao ano anterior. Non é ningunha outra circunstancia. Entonces, supoño que agora a presentarán e a resolveremos sin problema ningún, como se resolveu con todas as asociacións culturais ao respecto. Teño que decir que, ademais, que no respecto á Festa do Marisco, me preocupa especialmente como a maior parte das asociacións, grupos e demais incrementan moito os precios que presentan, cousa que non é positiva eu creo que para a xestión cultural e turística da vila. Entón, agradezco moitísimo, obviamente, a colaboración de todas estas asociacións. Por suposto, ten que ser unha colaboración mutua e estamos máis que dispostos a abonar os seus servicios como non pode ser de outro xeito, pero tamén nos gustaría comprensión no feito de que polo feito de que a Festa do Marisco teña un presuposto bastante grande non se poden estar exixindo as contías que se están exixindo, como anécdota que os propios grupos e asociacións non teñen a mesma tarifa se actúan fora da Festa do Marisco que na Festa do Marisco, cousa que nos preocupa. Entonces, é unha das circunstancias que nos gustaría correxir dentro da cordialidade e da negociación que temos, obviamente, con todos os grupos e asociacións que traballan neste pobo. Entón, supoño que o problema está en que a asociación non volveu a preguntar e supoño que agora, a raíz da súa pregunta, cousa que cal agradezco, terán información de que deben de presentar a factura correspondente, porque o sistema de funcionamento non pode ser paga de vos o que consideredes, terán que presentar unha factura coa contía que consideren oportuna ao respecto. Si manteñen a contía, perfecto, se abonar a contía mantida, e se a reducen, a reducen, non hai outra vía. Gracias. Moi ben, gracias, señor Lamelas. Bueno, estou un poquinho sorprendidos das declaracións da concelleira. Punto primeiro, eu teño aquí as copias das facturas que nos facilitou esta asociación, non corresponden os mesmos conceptos, e dai entendo que ven a diferencia de precio. E segundo, isto que vostede está indicando é como se vostede vai a un restaurante, non pide a carta, pide de comer, acaba de comer, e cando lle presentan a factura, di que ten un desacordo co contido da factura. E que isto é absolutamente inadecuado. Primeiro, o erro pola súa parte, por non pedir un orzamento
antes de contratar unha actuación, e segundo, que non lle pareza correcto as contías que lle presentan, pois eso tiña que telo falado antes. Unha vez que se produciu ese servicio e que se presentou a factura, eu entendo que a negociación sobre esa factura non cabe. Eu entendo que non cabe. De todas formas, a factura está presentada, está con entrada ao Rexistro Municipal, e desde Esquerda Unida entendemos que debe ser abonada. Se para o ano que ven, este ano, 2018, vostedes volven a entrar en contacto con esta asociación, eso xa é cuestión da asociación ou de vostedes que poidan negociar, aí non me meto, outras contías, pois é outra cuestión, pero se hai unha actuación e unha factura presentada, haberá que abonala. E se vostede, en neglixencia, cometeu unha actuación neglixente por non solicitar un orzamento antes de contratar unha actuación, pois deberá asumir vostede e non a asociación a súa responsabilidade, porque trasladar a responsabilidade aos demais é moi sinxelo, pero asumilas é o que se debe facer cando se está ao frente dunha administración pública. Polo tanto, solicitamos, unha vez máis, que se abone a contía debida a esta asociación pola súa actuación na Festa do Marisco 2017. Moi ben, moitas gracias, señora Torres. Totalmente de acordo, o erro foi meu por non ter solicitado un orzamento. Ben, é certo que non lle solicito os orzamentos ás asociacións culturais do Grove, é certo. Unha vez vista a experiencia, a partir de aí se vai a solicitar presuposto a todas as asociacións culturais cando se fan este tipo de actividades, como xa se está facendo no que son a programación de verán. Dito isto, asumo, por suposto, o erro, pero tamén teña en conta que creo que tamén está dentro das miñas posibilidades pois velar porque os gastos que se realicen por parte do Concello sean correctos. É dicir, entendo o símil que vostede fai do restaurante, pero no restaurante pois tamén me permite o símil é o meu diñeiro, en este caso estamos falando de diñeiro público, e eu entendo que se alguén me presta un servicio e está cobrando excesivamente, a miña responsabilidade como representante público é tamén interesarme por correxir ese tipo de cuestións. E eu creo que dentro da cordialidade que existe no tratamento coas asociacións culturais é suficiente como para que eles falen comigo e expliquen calquer tipo de cuestión ao respecto. Teño que decir que non tuven máis contacto coa asociación con respecto a este tema. Falamos de millóns de temas, de millóns de actuacións e demais. E teño que decir tamén que vostede lle constará tamén que fixeron ese escrito indicando paguen vos, basicamente, non sei como dice o texto, me ten que perdonar que non teño aquí, pero pague vostede o que considere. E, claro, ese me deixa a min tamén nun proceso que non podo executar que fago. Pago anterior ou ides a facer unha modificación ao respecto. Entón, por eso quedou, digamos, nun limbo, reconozco que quedou nun limbo, e por suposto que se lle vai a abonar a actuación como se lle abonaron todas as que levan feito hasta agora, pero o problema administrativo se atopou nese punto, porque a factura foi rexeitada logo do seu primeiro rexistro. Aí onde está o punto de duda ao respecto. A factura foi asentada e, como consta en intervención, foi rexeitada posteriormente. A partir de aí se recibe ese escrito indicando que se pague o que se considere e deixa un poquinho no limbo esa situación que teño que reconocer que non se volveu a abordar desde esa data, e, por suposto, en canto presenten a correspondente factura, sea coa mesma cuantía ou sea con outra cuantía, se procederá ao seu abono como non pode ser de outro xeito e como se fixo sempre por parte deste grupo co pago deses temas. Pero insisto, asumindo toda a miña responsabilidade por non ter pedido o presuposto con respecto a este servicio, tamén reconozco que sí que considero que nos corresponde velar porque os cobros que se fagan ao Concello sexan adecuados, non excesivos. Moi ben, moitas gracias. Señor Outeiro, ten pedido a palabra? Sí. Eu a verdade é que quería falar do tema en cuestión e non de cousas que tamén veñen ao conto, pero non exactamente no que estamos tratando, non? Ben, a verdade é que nesta modificación e neste expediente o que capitaliza, digamos, a maior parte do pago é o mantemento da escola infantil. E entón, pois parece que hai un acordo entre o Concello e o Consorcio da Xunta para que o Concello pois se faga cargo de 900 euros por neno, non? Se non entendín mal, para que ten que pagar o Concello á Xunta, e aparte deso o Concello pois soporta o mantemento
contabilizando 600 euros por neno. Entonces a miña pregunta é si no ano 2017, porque isto xa está pasado, de feito son os dous cobros do semestre do 2017, os 2018 non sei se pagarán no 2019 ou xa está á vista algún novo semestre. Entón a pregunta é sobre si eses 600 euros por neno que lle corresponde ao Concello con respecto ao ano 2017 si chegaron para cubrir eso ou si hubo diferencia, ¿no? En cuestión, aquí fanse unhas contas sobre 70 nenos a 900 euros, que son 63.000 euros. Por lo tanto, supostamente o Concello tamén está soportando, aparte desto, 600 euros por neno, non? Que serían 6 por 7, 42, serían outros 42.000 euros para mantemento da gardería, de saneamento, agua corrente, electricidade, calefacción. E ese é o gasto real, ou está producindo superávit, ou está producindo déficit eses outros 42.000 euros que soporta o Concello directamente? Boa tarde. Vamos a ver, o Concello ten asinado co Consorcio un convenio, como ben decía vostede. Eles calculan que o Concello debe asumir por cada neno, en función dos gastos totais que supón cada neno, 1.500 euros ao ano. Deses 1.500 euros entrarían os gastos que o Concello asume de maneira directa de mantemento da escola, que calcula o Consorcio que son uns 600 euros ano por neno. Entonces, xiran unha factura directa por 900 e os outros 600 serían para pagar, como ben vostede dixo, a limpeza, o mantemento do xardín, algunha obra pequena que haixa que facer de mantemento, que, bueno, ahora mesmo non son moitas, tendo en conta que a escola infantil está recentemente reformada. Entonces, o gasto que tuvo o Concello o ano 2017 foi inferior a eses 42.000 euros. Tendo en conta que o gasto de electricidade foi bastante alto, e agora coas obras baixaron, e o gasto en propano tamén foi bastante alto durante as obras, bueno, porque utilizaron a calefacción para secar o que era o suelo dunha maneira artificial, para ser máis rápido. Aparte, bueno, un gasto en alquiler de contedor para obras, o sea, unha serie de gastos extras que non suele haber normalmente. Cos gastos de mantemento normais, con eses 600 euros ao ano, o Concello pois pode asumir o gasto que ten a escola, máis os 63.000 que hai que pagar o Consorcio, dividido en semestres que, bueno, poden ser, non son exactamente 63.000, porque se hai 69 nenos, pois calculase sobre os realmente matriculados, pero anda en torno aos 70 nenos. Moi ben, moitas gracias. Bueno, pois debatido o punto, entonces procedemos á súa votación. Procede votar conxuntamente 4 e 5. Sí. Por lo tanto, votamos xa conxuntamente o punto número 4 e o punto número 5. Votos a favor? Abstencións? Apróbase por maioría. Pasamos, polo tanto, ao punto número 6, ditame sobre a ratificación do acordo de disolución da Mancomunidade Voluntaria de Municipios de Arousa, o Matadoiro. Lee a proposta da Comisión Informativa, señora secretaria. A Comisión Informativa Xeral do 28 de maio de 2018 ditaminou favorablemente este asunto para traelo ao Pleno, por 5 votos a favor de PSDG, PSOE, BNG e 4 abstencións de PP, EU e PGB. Moi ben, moitas gracias. Bueno, pois como ben saben, esta asociación fundouse ou formouse alá polos anos 90. Desde o ano 97 o Concello do Grove non participaba de ningún xeito, nin forma activa na propia mancomunidade. A mancomunidade, aínda así, éramos membros desa mancomunidade para a explotación dun matadoiro mancomunado. E na última reunión da propia Mancomunidade Voluntaria de Municipios de Arousa tomaron a decisión da disolución deste matadoiro. Como é un acordo plenario na súa constitución e tamén a súa disolución, por iso traémolo aquí para tomar ese acordo. Non sei se ten algunha intervención, se non procedemos á súa votación. Ben, pois votamos entonces. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 7, ditamen para a ratificación dos acordos da Xunta de Goberno
local do 14 e 21 de maio sobre a aprobación do anexo 2 do PEMUS e solicitude de subvención para a obra de humanización da rúa Alexandre Bóveda. Ten a palabra a señora secretaria. A Comisión Informativa Xeral do 28 de maio de 2018 ditaminou favorablemente este asunto para traelo ao pleno por 4 votos a favor de PSDG-PSOE e 5 abstencións de PP, BNG, EU e PGB. Moitas gracias. Pois, como ben saben, tal como trasladamos na Comisión Informativa, fai unhas semanas, meses, posiblemente, trouxemos a un pleno extraordinario a aprobación de un proxecto para presentar o IDAE no ámbito da mobilidade, o proxecto de actuación que vamos a facer na Cofradía do Grove diante de Beiramar, non? O proxecto que vai desde a cofradía, para que nos entendamos, hasta a Rotonda das Garzas. Todo ese tramo, que é unha obra que temos xa aprobada a súa financiación e que estaba incorporada dentro dun PEMUS que se había feito xa no ano 2009 do ano 2010 da zona centro do Grove. Ese PEMUS, que é un plan de mobilidade urbana sostible, definía unha serie de actuacións que ten varios obxectivos, entre eles a reducción de emisión de carbono, de CO2, o favorecemento da peonalización e do uso das bicicletas e transporte público en detrimento do uso dos vehículos privados e, polo tanto, incorporamos esa actuación en ese sentido. A actuación diante da cofradía significa un doble sentido, é dicir, ampliar o actual vial dun doble sentido, ademais de facer actuacións de calmado do tráfico instalando 3 badéns, uns deles unha plataforma un pouco máis ampla, e mellorar tamén a zona lamentable que temos a día de hoxe, o que é a esplanada do Corgo, pois o tramo que vai todo por esa acera, o que sería indo dirección Confín, o tramo esquerdo da beirarrúa, pois tamén se modifica e se acondiciona. Esta obra está financiada polo Plan Concellos da Diputación de Pontevedra no 100%, pero xurde a oportunidade en base ao PEMUS que temos aprobado de solicitar unha axuda ao Ministerio, concretamente o ámbito do IDAE, para unha axuda de 100.000 euros. Nos conceden esa axuda. De feito, o Concello do Grove é o número 12 de toda España na clasificación que fai o IDAE para a obtención desta axuda e, polo tanto, iniciamos todo o proceso de xustificación para obter definitivamente esa axuda. Sorprendentemente, unha das condicións, a primeira condición que nos poñían para acceder a este tipo de axudas era que un concello tiña que ter un plan de mobilidade urbana sostible, e o Concello do Grove tiña un plan parcial de PEMUS aprobado feito xa no ano 2009-2010 e que foi aprobado incluso, creo recordar, o ano pasado ou ratificado no pleno. Era a condición necesaria que tiñamos para acceder a ese proxecto. De feito, creo que fomos dos poucos concellos, por non dicir o prácticamente o único concello de menos de 20.000 habitantes que podemos acceder a ese tipo de axudas por ter este PEMUS. Ben, de xeito que nos entendemos non moi coherente, nos aproban esta axuda, pero ahora nos dicen que, trasladado o expediente á Unión Europea, porque o IDAE se financia a través de fondos europeos, o análisis que fan non é o conxunto da zona do ámbito do PEMUS, senón solamente da actuación do tramo que vamos a actuar. Por que? Actuar na cofradía significa a posibilidade de peonalización, como ben saben, e temos xa anunciado, creo que de xeito reiterativo, a peonalización da rúa Luís Seoane. Estamos esperando a desdoblar esta rúa para peatonalizar xa a Luís Seoane totalmente. E no conxunto dos datos, sumada a rúa Castelao, que tamén estaba dentro deste plan, pois a reducción de CO2 era un dato obxectivo e claro. Desde Europa nos din que non, que eles só valoran o tramo que se vai actuar, que é o tramo desde a cofradía hasta a Rotonda das Garzas, e aí din que como facemos doble sentido, aí concretamente entenden que non se reduce o CO2, polo tanto non poden aprobar ese proxecto. Ante a posibilidade de perder unha subvención de 100.000 euros, pois de xeito temos que recoñecer, de xeito apresurado, tuvemos que buscar algunha fórmula
que nos permitira non perder eses cartos. Falado co propio Ministerio, os técnicos do Ministerio, lles trasladamos a proposta do proxecto de Alexandre Bóveda, proxecto que xa tiñamos máis que aprobado, que temos financiado, que xa tiñamos anunciado e explicado antes de todo isto, e o trasladamos e o propio Ministerio nos dice que sí, que podríamos presentar este proxecto, por que? Porque aí realmente facemos unha actuación de mellora da peatonalización, a accesibilidade total e absoluta no tramo de Alexandre Bóveda hasta Rosalía de Castro, mantemos as zonas de aparcadoiro, pero tamén reducimos o que é un sentido. Por lo tanto, aí se justifica tamén a reducción de CO2. A único inconveniente que nos poñían era que dentro do PEMUS, que o ámbito do PEMUS que tiñamos, que era parcial, non recollía esa actuación, tuvemos que facer un complemento a ese PEMUS, que é o que traemos hoxe aquí, e de tal xeito que pode entrar dentro desa subvención. Así pois, iso foi aprobado en Xunta de Goberno, desde o Ministerio nos din que é convinte e que o Pleno tamén o ratifique. E é o que traemos hoxe aquí. Claramente, intentar conseguir que os 100.000 euros que xa temos adxudicados para o Concello do Grove non se perdan, que, polo tanto, eses 100.000 euros podámoslos utilizar en outras actuacións, porque tanto a obra da Cofradía como a obra de Alexandre Bóveda xa ten a súa financiación ao 100%, pero, desde logo, creo que todos podemos entender que non están os tempos para perder axudas de 100.000 euros. Esa é a razón pola cal nestas 2-3 últimas semanas fixemos as actuacións necesarias para incorporar ao PEMUS a través dun anexo a rúa Alexandre Bóveda e trasladar dentro do prazo, porque creo recordar que remataba fai unha semana e pico o plazo para presentar as modificacións que nos pedía o IDAE, e por eso todo o fixemos. E hoxe traemos a ratificación ao Pleno, que é un dos requisitos que nos está pedindo o Ministerio. E en principio, bueno, pues estas son as explicacións polas cuales traemos hoxe aquí este punto e esta actuación. Ben, entonces abrimos turnos de intervención. Señor Meis, ten a palabra. Moi ben, boas tardes a todas e a todos. Señor Cacabelos, o seu esperpento continúa. Imos asistir hoxe aquí a un novo episodio do seu particular esperpento. Esperpento que xa por norma o acompaña a vostede en cada unha das accións de goberno que leva a cabo. E o esperpento esta vez protagoniza un cambio de destino dunha subvención, concretamente para proxectos singulares de entidades locales que favorezcan o paso a unha economía baixa en carbono no marco do Programa Operativo do Fondo Europeo de Desarrollo Regional, FEDER, de crecemento sostible. Pois ben, esta subvención, que como todos lembrarán, precisaba da aprobación por parte do Pleno da Corporación e para a súa aprobación, a prisa e corriendo, convoca a vostede, señor Cacabelos, un pleno extraordinario o 9 de abril, a escasos días para que remate o plazo de presentación da documentación requerida. Como decía, esta subvención foi solicitada para a obra a realizar en Beiramar, concretamente, como acaba de decir vostede, no tramo que vai dende a Cofradía ata a conocida como Rotonda das Garzas. Como medidas justificativas para optar a esta subvención, tivo vostede a ben informar aos grupos da oposición e tamén ao señor Lamas de que estes se basaban principalmente en dous aspectos. Primeiro, a reducción das emisións de carbono motivadas pola colocación de pasos elevados que provocarían a reducción da velocidade e o evitar que os coches consuman máis combustible ao ter que dar a volta polo tramo da estatua da familia mariscadora, reducindo así a distancia recorrida entre o cruce no Corgo e a Rotonda das Garzas. Segundo, a eficiencia enerxética. Isto se justificaba co cambio da actual iluminación pública sendo sustituídas por farolas con lámparas LED e tamén coa creación de 2 puntos de recarga para vehículos eléctricos. E foi na Comisión Informativa Xeral do pasado luns cando nos explicou vostede, señor Cacabelos, que desde a Unión Europea damos por entendido que dende algún organismo de control dependente do Fondo FEDER, pois ben, que desde a Unión Europea, usted di Europa, lle denegaban esta subvención por non cumprir parte dos requisitos técnicos exixidos para a concesión desta subvención. Para subsanar este erro, decide vostede asignar, de conseguila, cousa
que permítanme poño en grande cuestión, non pola súa capacidade, que tamén, decide vostede asignala a unha nova obra esta vez na rúa Alexandre Bóveda. Para tratar de convencernos e tamén convencerse vostede, nos remite como documentación referida a este punto copia do anexo 2 do PEMUS, Plan de Mobilidade Urbana Sostenible. É o proxecto de obra. Pero non nos enviaron o que para nós é o documento clave, o máis importante, o referido informe da Unión Europea, donde, segundo vostede, lle xustifican a non concesión desta subvención. Tampouco se nos enviaron as actas da Xunta de Goberno Local de 14 e 21 de maio polos que se nos solicita a súa ratificación. Non é que non nos fiemos da súa palabra, señor Cacabelos, que tamén. Ou que sexamos mal pensados, a vida conta de que en poucas ocasións nos dou vostede motivos para elo. Senón que temos serias dúbidas de por que non nos facilitou dito informe. E máis, e fagolle esta pregunta aos compañeiros dos grupos da oposición e tamén ao señor Lamas, tiveron vostedes, compañeiros, acceso a este informe da Unión Europea? Se non é así, e ante as dúbidas que acabamos de razonar e explicar, temos argumentos máis que suficientes como para pedir a retirada deste punto do orden do día. Máis nada polo de agora. Moi ben, moitas gracias, señor Lamelas. Ben, moitas gracias, señor alcalde. Sobre esta cuestión, Esquerda Unida temos varias dúbidas e varias cuestións que comentar. En primeiro lugar, indicar que Esquerda Unida apostamos fortemente pola mellora e ampliación do Plan de Mobilidade Urbana Sostible do Concello do Grove. E como apostamos por este Plan de Mobilidade Urbana Sostible e pola súa mellora e pola súa ampliación e por unha mellor convivencia entre vehículos e peóns no casco urbano do noso Concello, queremos que as cousas se fagan ben. Este goberno, como ven sendo costume desde o primeiro día do seu mandato, e como temos denunciado en numerosas ocasións desde Esquerda Unida, pois actúa segundo o día a día, como acaba de demostrar o relato que fixo o señor alcalde na súa exposición inicial deste asunto. Están comidos polos asuntos do día a día, polo tanto, gobernan a salto de mata e segundo as ocorrencias que lle veñen á mente en determinado momento, nunca con unha planificación adecuada das actuacións que debe levar adiante o goberno municipal. E desa actuación pois veñen esperpentos como que hoxe se nos presenta aquí. No Plan de Mobilidade Urbana Sostible do Concello de Grove, que está aprobado, no seu primeiro apartado comenta a existencia, a conformación de dúas comisións. Unha comisión técnica e dentro do espírito de participación cidadá que debe do que bebe o Plan de Mobilidade Urbana Sostible deste Concello, unha comisión formada por grupos políticos e de axentes sociais a través das diversas organizacións sociais que existen no noso Concello. E do consenso entre estas dúas comisións propoñer as actuacións a desenvolver no Plan de Mobilidade Urbana Sostible do Concello do Grove. Este procedimento que se explica neste plan aprobado polo Concello do Grove, sendo vostede alcalde e eu compañeiro seu de goberno, creo, se non nos fallan a memoria os dous, vostedes están incumplindo con este procedimento este Plan de Mobilidade Urbana Sostible que está aprobado e vixente neste Concello do Grove. Pero, é máis, sobre esta actuación que se plantexa, desde o Grupo Municipal de Esquerda Unida non queremos tomar un posicionamento nin a favor nin en contra da obra que se plantexa nin do carril, nin da ampliación de aceras. Por qué? Porque non temos motivos, datos para avaliar se é positivo ou se é negativa esta actuación. Pero sí que nos preocupa, cos poucos datos que temos, como pode afectar isto os camiños escolares seguros, como pode afectar
a desviación do tráfico, as rúas estreitas polas que se teria que desviar a circulación que carecen de beirarrúas, como afectaría esta actuación a circulación por diante das portas dun colexio, como afectaría estes cambios na circulación o tráfico nun dos puntos máis conflictivos de tráfico que hai ahora mesmo no Concello do Grove, que é o cruce de Luisa Mestre coa Avenida de Portugal. Son moitas as cuestións e as dúbidas que se plantexan. Nos entendemos que para tomar este tipo de decisións hai que contar cos datos oportunos, saber os números de vehículos que circulan polas distintas rúas as que vai afectar esta actuación, ver as posibles actuacións alternativas a realizar para que esta obra se poida realizar e non teña uns efectos negativos colaterais sobre rúas adxacentes, etc. Todo isto non o están facendo. Vostedes empezan polo final, igual que empezaron polo final co auditorio, igual que empezan polo final con todo. Por qué? Porque gobernan o día a día e a salto de mata. Porque son un goberno que non planifica. Porque son un goberno de ocorrencias e sen planificación. Son un desastre para a xestión dos intereses comuns dos veciños e veciñas do Concello do Grove. Polo tanto, por todos estes motivos que acabo de expoñer, o Grupo Municipal de Esquerda Unida solicitamos que se retire da orde do día este punto e se poña en riba da mesa. Se reúna a Comisión do Plan de Mobilidade Urbana Sostible do Concello do Grove e entre todos avaliemos as posibles actuacións que temos que levar a cabo para mellorar a transitabilidade nas rúas do noso casco urbano. Hai escasos minutos na porta, falaba coa concelleira de Obras e indicábame, ela dicíame que isto ten que ser un consenso entre todos. Nos apostamos, señora Domínguez, por ese consenso. Pero o consenso non se consigue con imposicións. Non se consiguen con imposicións como que o alcalde lle plantexou aos veciños de Alexandre Bóveda na reunión que mantivo con eles para informarlles desta actuación. Os consensos consíguense reuníndonos todos, vendo o que é mellor para o noso Concello e chegando a acordos para leválos adiante. Por lo tanto, solicitamos esta retirada e que se reúna esta comisión para ver as situacións que son precisas. Nada máis de momento, moitas gracias. Moitas gracias, señor Outeiro. Ben, desde o BNG ratificamos a maioría, se non prácticamente todas as palabras ditas polo portavoz que falou antes que a nós. E, efectivamente, aquí isto parece unha nova decisión autárquica deste goberno, que parece que ten maioría absoluta e non conta para nada coa oposición para acordar nada. Falouse de chegar a consensos. Para chegar a consensos, pois as partes teñen que ceder. Aquí só parece que temos que ceder unha parte, e aquí o goberno ven sempre a impoñer. E, efectivamente, aquí faltan moitísimos datos, pero do pouco que se nos informa, vemos que esta proposta está baseada en mentiras, sí? En mentiras como xa adiantamos na Comisión Informativa, como que este anexo fala de eliminar un importante porcentaxe de tráfico, especialmente tráfico pesado que se dirixe ao porto. Por esa rúa non pasa tráfico pesado para o porto porque hai sinais que o prohíben expresamente. O tráfico pesado para o porto ten que entrar por Beiramar. Hai uns sinais no conflictivo cruce de Luisa Mestre con a Avenida Portugal que impiden que os vehículos pesados articulados accedan ao cruce. E hai outro sinal en Terra de Porto que impide que os vehículos pesados que chegan á área industrial de Rons veñan polo cruce, senón que teñen que volver por Virxe das Mareas e sair pola Avenida de Portugal. Entón, isto xa é mentira. Despois, outra mentira que se cita é de que se fala de que se reduce a circulación nun dos carrís e entón empezan a facer unha serie de cálculos porque os vehículos que non fan eser 110 metros pois deben de desaparecer e viaxar no espacio-tempo e aparecer no cruce, outra vez. Cando a realidade non é esa, a realidade é tozuda. E aquí o que se propón é que se un vehículo para facer esa ruta só ten que facer 110 metros, ¿sí? En liña reta, ademais, se cambia porque ese mesmo vehículo teña que coller por Rosalía de Castro, facendo un xiro á dereita e recorrendo 300 metros. Chegar á Rúa Avenida Portugal,
facer un xiro á esquerda e recorrer outros 200 metros. E chegar a Luís Amestre facendo outro xiro á esquerda e recorrendo outros 300 metros. Por lo tanto, ten que recorrer 800 metros. ¿Sí? Por lo tanto, todos estes cálculos que fan aquí de aforro e de emisión de CO2 se teñen que multiplicar por 8, porque todos os vehículos que queiran ir ao cruce vindo por Alexandre Bóveda, para facer ese percorrido teñen que recorrer 800 metros que non tiñan 100. ¿Sí? E aparte, os xiros, máis ou menos no cálculo circulatorio, supónse que o que hai que intentar promover é sempre os xiros á dereita, porque non se molesta o outro carril de circulación. E aquí se pasa a ter un xiro á dereita e 2 xiros á esquerda. E computando máis ou menos cada xiro á esquerda como 2 e pico á dereita, pero dixémolo en 2, realmente estáse facendo que un vehículo faga como 5 xiros, ¿sí? No cómputo, con todo o tempo que leva. Por lo tempo, máis tempo que ese vehículo está co motor en marcha, ¿sí? Esperando para xirar e gastando máis combustible e emitindo máis CO2. Por lo tanto, todo isto se basa nunha mentira. É mentira que os vehículos pesados para ir ao porto pasen por esos 110 metros e é mentira que se aforre nada porque se multiplica por máis de 8, quizá por 10. Por 10, tanto as emisións como o consumo de combustibles. Por lo tanto, estamos votando unha mentira moi explicada polos técnicos, moi contada aquí con decimales incluso, pero é unha mentira que nos trae este goberno para desvestir a un santo e vestir a outro, que é intentar alcanzar unha subvención de aforro enerxético, etcétera, etcétera, que nos parece moi ben, moi digno que se pretenda eso, pero hai que, antes de levar estas cousas a pleno, hai que consensualas, ¿no? Consensualas, discutilas, para eso están os técnicos, para darnos os cálculos, pero os cálculos verdadeiros, e ver que outras opcións hai. De feito, no proxecto que nos veñen dado, e que, polo visto, non só vai quedar en eso, porque no proxecto que nos ven dado, en ese tramo de rúa Alexandre Bóveda, o carril que queda de circulación no propio proxecto indica que vai ser para tráfico ocasional. Quere dicir que non vai ser un viario estruturante, ningún viario de normal circulación, sino que é tráfico ocasional. Entón digo eu, tráfico ocasional como que soporta a rúa Castelao agora mesmo. Tráfico ocasional, non? Para algún servicio, para algunha emerxencia, para algún garaxe. Por lo tanto, vemos que efectivamente as rúas principais deseñadas fai 50 anos para soportar o tráfico se van a restringir o tráfico e se envía o tráfico a rúas que, como se dixo aquí, non teñen vir a rúas que non teñen condicións para soportar o tráfico que están soportando. Estamos lo vendo hoxe en día, que para moverse polo Grove é como un laberinto. Cando se pintan os laberintos nos xornais e busca a saída, eso é o que mesmo agora o casco urbano do Grove. Por suposto, nunca vas a ir pola liña máis corta. Vas a ter que dar unha volta como o mundo para chegar ao punto de destino que querías. E este tipo de cousas habría que ter esa comisión, intentar buscar solucións e non vir aquí a impoñer medidas, porque eso é o que vemos, que este goberno nos trae sempre medidas impostas. E polo visto, que eu non son partícipe moito de ver certos vídeos, pero outro día me encomendaron que vira o vídeo dos veciños de Alexandre Bóveda e polo visto non convenceu, señor Cacabelos. Non convenceu. Polo tanto, supoño que ali estaría parte dos afectados, pois non comparten esta medida. Agora ben, ali non convenceu, hoxe pode que aquí viña a vencer, ¿sí? Pode que aquí viña a vencer e, pois, me parece ben que viña a vencer, pero polo de agora a nós non nos convence. Vencerá, pero non convencerá. Nada máis. Moitas gracias, señor Lamas. Sí, boas tardes. Nós consideramos que non se pode perder unha subvención de 100.000 euros e ao mesmo tempo vemos que a xestión neste tema non foi boa, falla a información previa dos proxectos, botamos en falta un plan xeral do tráfico dos proxectos a desarrollar con alternativas na circulación, zonas de aparcamento, etc., porque non imos sumar a petición de estudiar este asunto na comisión oportuna.
Moitas gracias. En primer lugar, non vamos a retirar a orde do día este punto, por qué? Porque lle estou dicindo que isto se fai para xustificar unha subvención e os plazos xa están superados. Ahora mismo estamos no período que temos que aportar a documentación que aportamos no plazo. Si tuviéramos tempo, o faríamos. Sí, señores concelleiros, sí, este Concello trai hoxe a pleno aquí unha actuación modificada nas últimas semanas para non perder 100.000 euros. Sí, algúns de vostedes, tuveron responsabilidades de goberno. Cantas veces fixeron o que estamos traendo nós aquí? Cantas? Moitísimas. Por qué? Porque todos sabemos como funcionan as subvencións. Todos sabemos como funcionan as subvencións. Non nos engañemos ao solitario. Entonces, son uns cartos que non dependen de nós. Se dependeran de nós, pois tomaríamos as nosas decisións. Pero, en primer lugar, nós non actuamos por salto de mata. Sempre veñen co mesmo argumento. Quero dicir que, escoitadas intervencións de Partido Popular, Esquerda Unida e BNG, quero trasladarlles que, lamentablemente, non entenden de que vai isto. Non entenden de que vai isto. Por que? O resumo na intervención do señor Outeiro. Nos fai un balance e unha suma de metros lineales que hai que recorrer, e antes un coche tiña que recorrer 110 metros desde Confluencia de Rosalía de Castro hasta o cruce, e ahora nos di que un coche ten que recorrer 800 metros. Estamos a falar dun coche, dun vehículo motorizado que ten que facer máis recorrido, máis percorrido. Ben, cal é o problema? Punto 1. O que non acaban de entender é que isto non se fai para iso, e ese é o gran erro. Como se suele dicir, niego la mayor, permítame a expresión. Porque do que se trata é que levamos desde a campaña electoral do ano 2015 o Partido Socialista dicindo no programa electoral do Partido Socialista que apostamos pola humanización, peatonalización e mellora das rúas dos casco urbano para ganar espacio colectivo en favor dos peóns e das bicis en contra dos vehículos. Eso é o que non acaban de entender. Esta actuación non se fai para que os coches fagan 800 metros, que os teñen que facer que o fagan. Esta actuación, que por certo, como ben saben, non é aillada, que vai sumada a actuación de Castelao, vai sumada a futura actuación de Luis Seoane, vai sumada a actuación do desdoblamento da Cofradía, vai sumada ao desdoblamento de Beiramar para conseguir que o que son as rúas do casco urbano do centro do pueblo non é que os coches teñan que facer máis metros, é que non se trata deso. Trátase de que os coches perdan protagonismo e o ganen os peóns. Que queremos? Que a xente use menos o coche e use máis o camiñar, o andar polas rúas, o andar en bicicleta. Eso é o obxectivo final de un plan de reducción de CO2. Porque, curiosamente, os exemplos que todos estamos seguindo a día de hoxe, cidades e vilas que xa teñen implantado estos sistemas, do que se trata non é que os coches den máis voltas, non, do que se trata é que a xente ande máis. E iso é a idea central desta cuestión. Non acaban de entender. Non acaban de entender. Por certo, un dos primeiros obxectivos que ten estas actuacións é facer o Grove totalmente accesible a todo o mundo. Todos. Polo tanto, as vías que temos a día de hoxe no Grove, as rúas que temos a día de hoxe no Grove, impiden que moita xente con problemas de mobilidade podan andar libremente polas rúas do Grove. E de xeito autónomo. Pois isto é un dos primeiros obxectivos que nos estamos marcando desde o goberno. Porque, como ben saben, todas as actuacións que vamos a facer nas rúas do centro do casco do Grove, e esperamos ir pouco a pouco estendéndoas, van con total accesibilidade, plataforma única. É que non acaban de entender. Segundo punto, estas dúas actuacións, as da Cofradía e a de Alexandre Bóveda, xa estaban programadas, con financiación, con proxecto, moito antes desta subvención.
moito antes desta subvención, polo tanto eran decisións políticas deste goberno feitas con anterioridade. Ahora, perdónenme ustedes, temos a mala costumbre este goberno de 8, sí, de 8, temos a mala costumbre de que cando aparece unha subvención e podemos acceder a ela, querémola coller. É unha mala costumbre que temos, conseguir cartos para o Grove. Por certo, deixo en riba da mesa, faga números e de xeito obxectivo. Creo que son os 3 anos que como mínimo igualan, por non dicir superan, a maior inversión feita no Concello no Grove desde que temos democracia. E non me vou máis para atrás. Pero insisto, non acaban de entender ou non queren entender que sería máis problemático, sería moito máis preocupante, e polo tanto, como non queren comprender, é difícil que compartan. Non comprenden, polo tanto, non comparten. Ben, non é unha rúa, non é unha subvención, é un concepto de cambio de pueblo, que é iso que vimos falando desde a campaña electoral de 2015, e os veciños nos deron un respaldo, solo con 8. Carai, pero que o outro grupo ten 4, e outro ten 2, e outro ten 2. Hasta o día de hoxe creo que estou equivocado de igual nas matemáticas, 8 son máis que 2 e que 4. Por eso estamos gobernando. E como goberno temos que tomar decisións, os veciños nos están votando para tomar decisións. A partir de aí, o que lles quero dicir, si hoxe o que vimos a tratar aquí é intentar, digo yo claramente, intentar non perder unha subvención que a día de hoxe temos concedida de 100.000 euros. Simple e llanamente. Nin estamos discutindo PEMUS, que, por certo, fai 2 semanas, a Diputación de Pontevedra acaba de otorgarlle ao Concello do Grove unha subvención de 15.000 euros para ampliar este PEMUS. E aí sí, señor Lamelas, aí nos teremos que sentar todos, porque é o Plan de Mobilidade Urbanística Sostible, e é unha actuación que vamos ahora mesmo xa a contratar gracias a eses cartos da Diputación. Por certo, aproveito, outra axuda máis que esta Diputación está facendo o Concello do Grove, outra máis, xa sei que ao PP lle molesta moito, pero os datos son realmente tozudos, e xa levamos investidos máis de 5 millóns de euros pola Diputación de Pontevedra, cousa que cando gobernaba o PP non pasaba. Ben, aí sí, pero que non estamos a discutir o PEMUS, que creo que tamén se equivocan en eso. Estamos a discutir, señores, perdemos 100.000 euros ou non? Vamos a por eles, é o que lle estou pedindo. Vamos a por 100.000 euros que ahora mesmo temos e que podemos perdelos, porque o cambio non fixemos nós, o cambio fixérono desde o goberno central e DAE. E, señor Meis, que vostede presume moito dos seus anos de concelleiro, imagínome que durante os seus anos de concelleiro falaría moitas veces con moitos técnicos da Xunta de Galicia, de Madrid e da Diputación de Pontevedra, en aquel momento todos do Partido Popular, que non lle fixeron moito caso, porque pouco fixeron, pero falaría moito con eles. E sabe vostede que moitas veces esas subvencións hai que falalas de palabra. E eu, por suerte, non se fiará de min, que tampouco lle pido confianza, xa sei que non vai votar por min. Me extrañaría moito que fixera. Pero, bueno, difícil, entonces hai oportunidades. Cando é imposible, non, pero entonces ainda hai oportunidades. Vexo que está pensando, porque a verdade que hoxe estar no Partido Popular é complicado. Pero mire unha cousa, eu de que si me fío moito é do gran profesional que temos como técnico de medio ambiente. E se isto vai adiante e se consigue gracias a él. E os días que pasa chamando a Madrid para ver como está a situación e o expediente. E non temos un informe. Por qué? Porque, como vostede sabe, e desde logo lle otorgo o beneficio de que ten algunha experiencia de goberno, se che chega o documento resolvendo negativamente a subvención, xa non hai volta atrás. Estamos evitando eso. Pero é que non se trata de consensuar. Que vamos a consensuar, señores? Consensuar que temos a día de hoxe unha axuda de 100.000 euros e se non presentamos isto no Ministerio vamos a perder? Que consenso queren para unha subvención de 100.000 euros? Que é o que estamos tratando hoxe? Por favor, lean. Non estamos a discutir o PEMUS, non estamos a discutir o modelo de Grove, estamos a discutir que hai unha rúa que ahora mesmo vamos a facer unha obra que podemos perder 100.000 euros. Que xa lles dixen outro día, eu digo ahora, que vamos a facer igual, porque xa temos os cartos. Ben, polo tanto,
non é que actuemos segundo día ao día, actuemos en base ao BOE, ao DOGA e ao BOP, que non sei se sabrán, é onde se anuncian habitualmente as subvencións. E, polo tanto, cando hoxe, creo que era esta mañán ou onte, xa me corrixirán os meus compañeiros, salía publicado, non me acordo ahora, creo que era no DOGA ou no BOE, salía publicado a posibilidade de que os concellos considerados de afluencia turística poden optar a unha nova subvención, sale hoxe, pois aquí temos unha xestión política e os técnicos que vamos a traballar para ver se somos capaces de presentar un proxecto para unha subvención. Se nos dan esa subvención, que vamos a facer nós? Irnos e dicir, no, deixámola ir. Total, primeiro, pedila a ver se non la dan. E se non la dan, intentar non perdela, que é o caso que estamos tratando hoxe. É o que estamos tratando hoxe. E creo que non están entendendo. É un trámite administrativo, por favor, sexan, pídolle que sexan así, un trámite administrativo que hai que traer a pleno. Pero non deixa de ser un trámite administrativo para non perder 100.000 euros. Falan de esperpento. Bueno, me teñen chamado de todo. Pois esperpéntico tamén o acepto. Pero miren unha cousa. Se vamos a falar de esperpento, falemos destes dous proxectos. Mire, Cofradía, actuación de Beiramar, Concello do Grove, financiado Plan Concellos, concedido no ano 2016, iniciamos o proceso de solicitud de autorización a Portos de Galicia, e como el gran ente Portos de Galicia, senón el señor Meis, el presidente de Portos de Galicia, la persona que máis está facendo polo Grove a día de hoxe, o político máis importante no Grove, que estamos a piques de darlle e facerlle un monumento, 11 meses para dar unha simple autorización. 11 meses. O Partido Popular do Grove, e eu pregunto directamente, señor Meis, como voceiro deste Grupo Popular, está moi interesado que no Grove non se fagan actuacións? Está interesado en que no Grove non se fagan actuacións, verdad? Pois entonces díganlle a José Juan Durán, presidente de Portos, que o Grove existe. O Grove, estou falando eu, señor Meis, e está caendo usted outra vez na tentación de defender a José Juan Durán e ao Partido Popular. Lamentable. Isto que vostede fai é... Me deixa falar, señor Mes, está perdendo vostede a educación, ademais da coherencia política. Miren unha cousa, esta actuación de señor Meis, eu falo como considero que teño que falar. Señor Meis, por favor, non me interrumpa, pero que lle estou faltando? Pero mire, esta actuación do presidente de Portos de Galicia, apoiada polo señor Meis, voceiro do Partido Popular do Grove, é o que podemos poñer como exemplo de esperpento. Isto sí que é un esperpento. Por certo, dígolle máis, monte de aquí, zona verde, de aquí da esplanada do Grove, 6 meses parque de skate, esperpéntico. Entonces, como é tan esperpéntico, Portos de Galicia non me viña aquí defendendo 11 meses para facer unha actuación que paga o Concello do Grove. Ben, primer punto. Segundo punto, esperpéntico. As axudas IDAE, estas se supoñen que tiñan que ser do ano 2017. E tan esperpéntico é o goberno central que hasta hoxe, a ver se temos un pouco de suerte, hasta hoxe, ese goberno estaba todo paralizado e as axudas non saliron hasta fai pouco, este ano. Nós xa tiñamos preparado o proxecto desde o ano pasado, polo tanto non me digan que é esperpéntico, que aquí actuamos así, a como nos levantamos hoxe, non, tiñamos todo preparado, todo listo, todo feito, todo xestionado, e levábamos algo así como 6 meses esperando a que saliran estas axudas. 6 meses. Chamabas a Madrid e nunca se sabía cando se iban a salir. Así pois, claro, molesta moito escoitar estas cousas, pero cando as decisións municipales dependen de outras administracións pasan estas cousas. Primeiro, que o maravilloso presidente de Portos de Galicia non responde a unha simple autorización para facer unha obra durante meses, agora seguimos igual, agora seguimos exactamente igual. Por certo, aproveito, temoslle pedido a reforma da plaza e da esplanada, a ver se teñen a ben de facela. Pero non sei, porque a conselleira dixo que sí, pero o presidente dixo que non, e agora non sabemos. Por certo, tan esperpéntico é
Tan esperpéntico é o presidente de Portos de Galicia que nos bota encima a estes 17 concelleiros daqui do Grove que lle tomemos unha decisión que non sabe tomar respecto ao Porto de Meloxo. Eso é esperpéntico, porque para eso non te metas en política. Non te metas en política. Así pois, señores, non confundamos o debate. O punto que traemos hoxe aquí é cumplir o trámite de expediente para non perder 100.000 euros dunha subvención. Hai que ratificalo, é o que nos piden en Madrid. Si non queren, non pasa nada, non nos vamos a retirar porque non temos plazo. Temos que presentalo xa. E como temos que presentalo xa, por eso traemos aquí a este pleno. Non se está a discutir o PEMUS, non se está a discutir o tráfico, estáse a discutir que unha obra que vamos a facer, porque xa está aprobada e xa está contratada, si somos capaces de conseguir 100.000 euros para esa obra que ao día de hoxe temos concedida. Por eso traemos isto hoxe aquí. Ni máis ni menos, é esa explicación. Todo demais, o novo PEMUS, sí, claro que hai que facer comisións técnicas, pero que isto, como ben decía usted, señor Lamelas, este é o PEMUS que xa tiñamos aprobado no anterior goberno. Por lo tanto, aí está, ahora vamos a ampliar, vamos a mellorar, vamos a facer un ámbito de ampliación máis grande. Por que? Porque acabamos de recibir, pero hai 2 semanas que recibimos esta axuda, e por lo tanto estamos no proceso de contratación este plan. E en eso estamos, sinceramente, en eso estamos. Así pois, eu o que lles pido é que a pesar de que non estén de acordo con moitas cuestións, que valoren, si están de acordo ou non, que o Grove perda 100.000 euros de subvención. Eso é o que estamos a tratar. E están intentando trasladar o debate a outro ámbito que non é o de hoxe. O debate é, temos, xa sei que lles dá risa porque non acaban de comprender, e eu volvo a redicir, non que sean tontos, eso o din vostedes, e se conocen mellor que a min, pero miren, non se trata deso, o que se trata é que non hai máis sordo que o que non quere oír, e do que se trata é que como ustedes están na oposición e teñen que facer política, entenden que con esta política fan oposición mellor, pero creo que están perdendo un obxectivo que é os intereses xerais do pueblo. Estamos a falar de 100.000 euros para o Grove, sí ou non, e iso é o que hai que votar hoxe, sí ou non. E lles digo que por que hoxe? Porque o plazo remata e temos que cubrir un expediente que Madrid nos di que ten que estar ratificado por pleno. Isto chámase un trámite administrativo, non é unha decisión política, é un trámite administrativo. Se están de acordo ben, se non están de acordo non pasa nada, faremos as obras igual, pero Grove perderá 100.000 euros. Así de claro e de simple. Se o entenden e o comparten, perfecto, e se non, non. Por eso, apelo, non falan desto unha cuestión política, que van a ter moitos temas para facer cuestión política, apelo a súa coherencia, apelo a súa posible experiencia de goberno, e saben que hai unha serie de trámites que temos que cumplir e que temos que cumplir con outras administracións para non perder os cartos. Iso é o que apelo. E hoxe aquí están enriba da mesa. Intentar conseguir 100.000 euros ou non. Por favor, reflexionen. É o único que lles pido. Reflexionen. Ben, ten a palabra o señor Mes. Moitas gracias pola súa actuación, señor Cacabelos. Últimamente, desde que puxeron a camariña, como decía, ponse vostede moi nervioso. Non sei polo que será, pero este nerviosismo lévao á sobreactuación. E como vostede sabe, como aficionado ao teatro que eu considero, cando un actor nunha obra sobreactúa, o que fai é que lle resta credibilidade a esa actuación e tamén devalúa o traballo dos demais compañeiros. Entón, vostede o que está facendo é cada vez que intervén en ese tono e se dirixe a nós nese mesmo tono, o que lle está restando é credibilidade. Pero vamos ao que importa. Señor Cacabelos, considerar que todo é mellorable é unha postura que demostra intelixencia incluso para vostede tamén. A Rúa Alexandre Bóveda, por se o esqueceu, é ao que se refire este punto do orden do día no que estamos agora. Como decía, a Rúa Alexandre Bóveda, por suposto que é mellorable, pero non é no xeito que vostede pretende. Non só o decimos nós, lle dixeron os veciños nunha desas reunións que a vostede tanto lle gusta convocar e que polo visto logo tampouco caso lle fai o que os veciños lle din nela. E tamén o que lle din a imensa maioría dos veciños do Grove, porque neste caso, cando se trata do tráfico e da circulación de vehículos, os afectados, mellor dito, os perxudicados, somos todos os veciños do Grove. Como todos coñecemos, o principal inconveniente que plantexa esta obra é
a eliminación dun sentido de circulación, derivando esta circulación a outras rúas en menor medida, e non por elo menos importante, a eliminación tamén de máis dunha dúcia de plazas de aparcamento, que ainda non se mencionara aquí, pero tamén é importante. Non debe ser vostede descoñecedor, aínda que igual é moito supoñer, que no Grove temos actualmente rúas de dous tipos de morfoloxía. Unhas rúas anchas, con aceras, e outras que son estreitas, prácticamente callejóns. Alexandre Bóveda e Castelao pertencen ao primeiro tipo das rúas. Rúas diseñadas no seu momento para facilitar a circulación dos coches por elas e as dos peóns a salvo polas aceras. E o que vostede está a facer é eliminar a circulación dos coches por estas rúas, condenándoos a circular por callejóns, en ocasións con apenas 2 metros de ancho, poñendo en perigo os peóns que por elas camiñan, sin a seguridade dunha acera. Así, a supresión do tráfico en Castelao fixo que este se incrementara na zona de Entre Hortas, ata lle chaman xa os veciños a autovía. E as modificacións previstas en Alexandre Bóveda incrementará en máis de 3.000 vehículos, como di o informe do PEMUS, ao día, a circulación por rúas estreitas, como por exemplo a Calle do Sol. E que dicir do camiño escolar seguro? Como estou explicando, tamén se aumentará o tráfico pola rúa Rosalía de Castro, por onde pasa o camiño escolar seguro dos nenos que acuden a este colexio. 2 veces ao día, é certo, pero que deste xeito, como incluso vostede comprenderá, xa non será tan seguro. E que dicir dos problemas de tráfico que elo provocará en outros puntos próximos a Alexandre Bóveda? Como ben sabe vostede, en multitude de ocasións, as retencións originadas no cruce das rúas Luisa Mestre e Avenida de Portugal, na do Cura, como coñecemos coloquialmente este cruce, en moitas ocasións estas retencións, sobre todo no verán, chegan ata a altura do cemiterio. O caos é fácil de comprender que se verá enormemente incrementado cos vehículos procedentes da rúa Rosalía de Castro motivados polo peche que vostede pretende en Alexandre Bóveda. Tampouco é un tema de menor importancia, como dicía, as plazas de aparcamento que se eliminarán, que xunto coas que se eliminaron en outros puntos do Concello, fai que os que vimos de extramuros se nos faga máis complicado vir ao centro do Grove cada vez máis. Para rematar, permítame unha suxerencia, señor Cacabelos, que non é miña, senón que figura no extracto do PEMUS que se nos facilitou. Promover os desplazamentos a pé ou en bicicleta. Para algúns de nós, que vimos, por exemplo, dende San Vicente, vir en bicicleta se nos fai un pouco complicado e difícil de asumir, máxime cando comprobamos que outros compañeiros que viven, por exemplo, no Sineiro, non é precisamente este vehículo, a bicicleta, o que empregan para vir día sí e día tamén ao Concello. E tamén decía vostede que a xente ande máis será a que poida, verdad, señor Cacabelos? Porque non estamos en Canarias, que estamos no Grove, en Galicia, e de 12 meses aquí choven 10 ou 9. E se fai vostede decirlle que ten que camiñar máis a xente que toma mobilidade reducida, a xente maior que ten que coller taxis para vir, ou os nenos, ou as nais ou os pais que levan dentro nenos, e fainos vostede chover camiñar polo centro do Grove. Señor alcalde, os políticos deben intentar arranxar os problemas dos nosos veciños, pero que baixo ningún concepto deben facer é crear problemas donde non os hai. De momento nada máis. Moitas gracias, señor Ramela. Bueno, señor alcalde, nós, segundo a súa visión, non entendemos, debemos ser parvos na súa mente, porque non nos enteramos, pero aquí o que non se entera parece ser vostede, porque eu teño aquí unha convocatoria asinada por vostede e que di que a orde do día de hoxe, punto 7, que estamos tratando, di ditame para a ratificación dos acordos da Xunta de Goberno Local de 14 e 21 de maio sobre a aprobación do anexo 2 do PEMUS. Polo tanto, aquí estamos falando e votando o PEMUS, non o que vostede se lle ocurra que se está votando aquí. Estamos votando sobre o PEMUS. E o goberno do Concello do Grove, con isto, está incumplindo o PEMUS, porque non se levaron adiante os pasos que indica o propio PEMUS
para propoñer actuacións como a que se propón en Alexandre Bóveda. E vostede tampouco entende as nosas dúbidas sobre esta actuación, que xa dicimos, pode ser positiva, pero non o sabemos, porque non hai datos sobre os efectos que van a ter sobre todas as rúas colindantes, sobre a circulación, sobre como vai afectar a seguridade peonil, sobre como vai afectar os camiños escolares seguros, sobre como vai afectar a situación dun colexio na zona, a escasos metros, sobre como vai afectar os cruces de Rosalía de Castro con Alexandre Bóveda, con Avenida de Portugal e de Avenida de Portugal con Luisa Mestre, etc. Nos entendemos, co pouco que sabemos desta actuación, que algunhas problemáticas se causarían, e polo tanto entendemos que para levar adiante esta proposta serían preciso levar adiante antes outras actuacións que mitigasen esas posibles eivas que causaría esta actuación. Por eso solicitamos estas xuntanzas que o propio PEMUS indica, unha de traballo político e social con participación veciñal e outra técnica, que en consenso se propoñan as actuacións, con datos, sabendo os vehículos, sabendo as circulacións, sabendo toda a información precisa para propoñer as actuacións. Eso é facer as cousas ben. E vostede, que presume de gobernar non absorbidos polo día a día, nin a salto de mata, sino segundo o DOGA e o BOP e o BOE, pois, señor Cacabelos, vostedes son un goberno que non actúa segundo os diarios oficiais, actúan segundo o día a día, porque quero recordar que este Concello está cobrando de xeito irregular unha taxa porque aínda non foi publicado no BOP a ordenanza que fala desa taxa. E vemos aínda como o señor Meis sigue sentado sendo Concello de Deportes sen asumir as súas responsabilidades nese asunto, porque vostedes non gobernan segundo o BOP nin o DOGA, gobernan o día a día, as ocurrencias do día a día. Esa é a actuación deste goberno. E o que non entende, tampouco, vostede, señor Cacabelos, é que Esquerda Unida, como somos demócratas, non aceptamos a imposición, nin a tiranía, nin o despotismo, porque librámonos do Partido Popular, pero que veu despois, que é vostede, vaya, porque é máis do mesmo, é vostede igual a Miguel Ángel Pérez, neste aspecto. A imposición non a tragamos, e se vostedes teñen xa decidido que van a realizar esta obra porque lle sobramos a Corporación Municipal, porque a nós tamén nos votaron os veciños, señor Cacabelos, non votaron solamente o Partido Socialista, tamén votaron outros partidos, entre eles a Esquerda Unida, e casi triplicamos o apoio das anteriores eleccións. O sea que os veciños votáronos a todos os que estamos sentados nesta corporación, e votáronos para que tomemos decisións a todos, porque o alcalde non o votan os veciños, señor Cacabelos, vota a Corporación Municipal. E vostede non é alcalde porque os veciños votasen a Cacabelos para ser alcalde, porque do resultado da votación dos veciños saleu electa unha corporación municipal e o día do pleno da votación resultou ser vostede o que máis apoio estivo. Non confunda cuestións. Polo tanto, ter 8 ou 9 concelleiros, que xa non estamos seguros de cantos ten o grupo de goberno, non lle capacita para impoñer, nin para decidir en exclusiva vostede solo as actuacións que se van a levar adiante neste Concello, sino que a democracia consiste na participación. E no Reglamento Xurídico do Estado Español, no eido municipal, o Pleno é o máximo órgano de representación municipal. É onde se toman as decisións máis importantes do Concello. E os que somos electos polos veciños, porque lle recordo que os dous concelleiros que nos sentamos aquí de Esquerda Unida, igual que os 8 do Partido Socialista e os outros compañeiros dos outros partidos, somos todos electos polos veciños, temos que participar na toma de decisións. E nós, como somos demócratas e creemos na democracia, non participamos das imposicións que vostede pretende levar adiante. Polo tanto, volvemos a solicitar a retirada deste punto de orde do día
e a constitución das comisións que o PEMUS vixente no Concello do Grove ten en conta para ver as actuacións que son necesarias, porque si, nós, ao contrario que o Partido Popular, si que cremos que hai que peatonalizar máis rúas no noso Concello e que hai que fomentar os hábitos de transporte máis saludables e menos contaminantes no noso Concello. Nós sí que estamos de acordo en eso, pero estamos de acordo en que as cousas hai que facelas ben, e non con ocurrencias, e non con ideas dun día para outro, con datos e con estudios. E se o Partido Socialista non retira este orde da orde do día, Esquerda Unida vai a votar en contra. Moi ben, moitas gracias. Como lle dicía, non vamos a retirar, vamos a votar agora. Eso sí, teño que facer unhas precisións. Primeiro, señor Meis, como yo digo, non seas esperpéntico. Donde sale que a actuación que vamos a facer de Alexandre Bóveda reducimos 12 aparcamentos? É que non sei. Vostede se leu, vostede veu o proxecto? Pois entonces está equivocado. E ademais, Amar díxome outro día que veu o vídeo onde explicaba o proxecto aos veciños, sí? Pois escoitón, non veu todo, ben. Entonces escoitón no mal ou veu no mal, porque aí en ningún momento se di que se reduzan os aparcamentos. Se reducen 3 para mellorar o paso de peóns. Ben, punto 1. Punto 2. A ver, promovemos os movementos a pé en bicicleta do casco urbano. Xa yo dixen outro día, volvo a repetir, a xente do rural, a xente de San Vicente, a xente que vive en Porto Meloxo, a xente que vive en Virxen das Mareas, a xente que vive en Campos, a xente que vive en Estoño, lóxicamente ten que chegar aquí en vehículo. O que procuramos con estas actuacións é que a xente que xa vive aquí procure usar moito máis a pé e a bicicleta que os vehículos, e ese é o cambio, o concepto de cambio estrutural que persiguen estas actuacións. Eso é o que buscamos. A partir de aí, é que desde logo non acabo de entender, porque vamos a ver, miren, Pontevedra, exemplo a nivel mundial de humanización e de mellora do uso das rúas a nivel comercial, a nivel peonil e bicicleta. Sí, estaremos de acordo con eso, porque polo menos organismos internacionales están galardonando a Pontevedra todos os anos, verdad? Iso é un dato obxectivo. Acábome de enterar hoxe que Pontevedra está en Canarias, porque ali fai mellor tempo e en Pontevedra non debe chover nada. Porque según acaba de dicir o señor Meis, voceiro do Partido Popular, como llevamos a obrigar a xente a camiñar porque aquí chove? Porque en Pontevedra non. Porque Pontevedra está en Canarias. É que, por favor, mire, este argumento que me acaba de dar da choiva é rebuscar nos posibles argumentos para xustificar o seu voto en contra. Lamentable, señor Meis. Isto sí que é esperpéntico. Este é unha mostra de esperpéntico. O sea, que como chove moito aquí non se pode humanizar, pero Pontevedra, como está en Canarias, se o pode facer, e lle dan premios en todo o mundo. Home, por favor. E despois, señor Lamelas, mire, no, a taxa que se está cobrando a día de hoxe polo pádel non é irregular, por aí non paso, está axustada a ordenanza fiscal aprobada para o uso de instalacións deportivas, axustada, que non lle gustou a decisión que tomou o goberno, sabémolo. Ahora, non é irregular, polo tanto, non, estánse equivocando. E, por certo, falan do pleno, oiga, que a obra de Alexandre Bóveda veu ao pleno, está aprobada, a súa financiación, 240.000 euros, pero que me están discutindo? Si eso xa está aprobado. Non. A obra, 240.000 euros de Alexandre Bóveda desde o cruce hasta Rosalía de Castro veu a pleno, na cambio que tuvemos de destino dos 1.500.000 euros. Por favor. E despois outro tema, señor Lamelas, vaime permitir, é que o do alcalde que elixe, me remito a Rajoy, el alcalde es el que eligen los vecinos non me acordo como era, pero él lo definió moi ben. Somos alcalde porque igual que vostedes fomos elexidos democráticamente, que nadie discute eso, pero que me votan moitas veces en cara que non teñen maioría absoluta, xa o sabemos, pero temos 8.
Home, a xente nos dou mayoritariamente a confianza para gobernar. E a lei democrática en este país con 8 nos permite gobernar. E é o que estamos intentando facer. E como lle dicía outro día, hai moitísimas decisións que competen ao goberno. Moitas, cada vez máis. No pleno se traen cousas políticas ou, como hoxe, trámites administrativos, que nos obrigan a ratificalo por pleno. Polo tanto, aquí estamos cumplindo con eso. E tan legitimados están todos vostedes como nós. E desde logo estamos legitimados. E polo tanto, pois ao mellor non me elixiron como alcalde os veciños directamente, pero bueno, indirectamente por ser a lista máis votada. Polo tanto, aquí sí foi. A outros momentos, cando foi un anterior alcalde, non, porque foi un pacto de 4 partidos. Pero ahora sí, porque fomos a lista máis votada. Polo tanto, como lista máis votada, directamente os veciños decidiron que o candidato que era eu, gracias aos meus compañeiros, fora o alcalde o do Partido Socialista. En definitiva, non me vou a meter en esas cuestións porque iso explicou moi ben Rajoy. Entonces, polo tanto, vamos a votar. Vamos a proceder a votación. Non vou a dar máis palabras porque xa falamos dos turnos de intervención e vexo que aquí as posturas tal. Non retiramos o punto, vamos a votar e insistimos, temos que sacar isto por plazos e non queremos perder 100.000 euros. É así de claro. Así, pois, procedemos á votación do punto número 7. Votos a favor, abstencións, en contra, queda aprobada por maioría. Pasamos agora ao punto número 8, mocións de urxencia. Non temos ningunha moción de urxencia, polo tanto, pasamos ao punto número 9, rogos e preguntas. Ben, empezamos con turno de rogos en preguntas, por favor, señor Meis. Sí, brevemente, porque son rogos que xa vimos reproducindo no breve espacio de tempo que levo de membro da corporación, pero bueno, que vexo que os problemas en lugar de solucionarse cada vez se incrementan. O primeiro rogo é o mantemento da praia da Lanzada. A verdade é que para ser unha playa senlleira como é reconocida de prestixio internacional, pois o seu mantemento deixa moito que desexar, non? E falo de basura acumulada sobre todo nos accesos, nas rampas de acceso ao propio areal, tablas rotas e incluso moitas que están desclavadas nas súas cabezas, o que fai é que levanten e constituyen un risco para os que vamos a pasear ou vamos a correr por ali, de tropezar e caerse e co conseguinte agravio económico para o Concello, por si hai que presentar unha reclamación ou unha denuncia, non? Entonces, pedimos, por favor, que voten man deste paseo e incluso da propia playa e que acometan susanen estes erros que apuntamos. Outro rogo máis é a limpeza de fincas privadas ou solares, sobre todo no entorno do casco urbano, non? Pois a propia Alexandre Bóveda, a Avenida do Conde, a Avenida de Portugal, na urbanización dos Sineiros, salían unhas queixas estes días no Facebook, Teniente Domínguez, Xoa 23, en Bouzas, como chama ali, as Bouzas, non? Por onde está o Tanatorio de Miracia, as Bouzas, non? Pois aí, no Monte da Vila, por decirlo así, Boivas, etc., non? Hai unha ordenanza de limpeza pública de protección de espacios verdes que debe ser aplicada, o sea, identificar o propietario e mandarlle abrir un expediente para ordenar a súa limpeza, e sobre todo, bueno, pues, tendo en conta na época que estamos que vamos cara ao verán, isto constituye non só proliferación de insectos e animales indeseados, senón do propio perigo que pode constituir o tema dos incendios, non? Cando esta maleza seque. E tamén un terceiro rogo, pois referido máis ou menos, falábamos no anterior punto do plan de humanización que quere vostede pôr en marcha, pero do que si xa podemos dar conta e enorgullecernos é de que o seu plan de selvatización do rural, da parroquia de San Vicente, entorno, pois sí que vai por moi bo camiño. Ese sí que o leva vostede a rajatabla e por moi bo camiño. Non hai un solo espacio público en toda a parroquia de San Vicente e no rural, xa non moi lonxe, porque incluso ahora víame fixando de cara aquí hasta a propia rúa da iglesia, hasta en torno da iglesia.
os beirales, ervas de máis de 1 metro, as aceras, xa non lle vou a falar do que xa falamos en outras veces, que incluso llevemos aí un reportaxe fotográfico, puntos estratéxicos de interese turístico, como pode ser Moreiras, o espacio museístico todo de Moreiras, desde o que é o puente hasta as pipas, a maleza en algúns sitios xa cruza dun lado a outro. É certo que hai que eso leva un sacrificio, un esforzo, pero hai que facelo. Eso é unha responsabilidade telo así. E pa máis, cada vez que vou por ali, pois temos o orgullo de ver xente disfrutando, turistas, excursións, visitantes, e no que é o Museo da Salga, o que, digamos, está aquí no primeiro plano á dereita, as silvas xa lle suben polas tellas. O sea, tal como yo digo. As rutas de senderismo, eso xa é mellor non comentalo, porque xa non son de senderismo, aí xa hai que ir con machete desbrozando a lo Indiana Jones, o sea, así como yo digo, literalmente. Entonces, por favor, o propio Condaedra, que xa non podes nin acceder desde o principio, porque xa as silvas xa che cerran. Estamos en plena negociación de presupuestos ou elaboración de presupuestos. Yo dixemos nesa reunión que tivemos a semana pasada, que así como no rural ou aquí no casco urbano hai barrendeiros ou personal de limpeza que limpan as calles hoxe e ao mellor mañán volven a pasar pola mesma calle, no rural non lle pedimos ese período tan corto de actuación ali con que nos desbrocen como menos unha vez ao mes, xa nos damos por satisfeitos unha vez ao mes. Non é moito pedir, pero polo menos que nos atendan estas demandas. En algúns casos tamén, pois, no concreto na zona onde eu vivo, pois hai bancos que xa a xente xa desiste de sentarse neles porque non teñen tablas, manchan ao sentarse. O problema da erva, moitas veces temos que limpiala os propios veciños ali á porta da casa, que bueno, facémoslo encantados, pero non é o noso cometido, non? Para iso hai unha institución que debe cumplir co cometido que é dela. Entonces, volvía ao que lle decía, faga vostede unha previsión de personal para crear pois, unha cuadrilla ou o que sexa, o que vostede, como goberna vostede, pois nós o que facemos é limitarnos a dar suxerencias. E suxerimos pois, que teña un equipo que se encargue esporádicamente de ir, pois esta semana estamos en esta zona e acabamos aquí e para a seguinte pois vamos para Ardia e a seguinte pois vamos para... E así pois ter un equipo que vaya rotando e manteñamos as zonas do rural pois en perfecto estado, ou cando menos o máis adecuados posible. Nada máis por o de agora. Bueno, nada máis. Moitas gracias, señora Lamas. Boas noites. O día 22 de maio leímos en prensa que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia obrigaba ao Concello do Grove a anular parte dun exercicio de oposición a técnico deportivo e a revocar, polo tanto, todos os actos posteriores a esta sentencia, incluindo o nombramento do aspirante que creo que tomou posesión no ano 2016. Tamén nesa mesma nova facíase alusión a que o Concello do Grove consideraba que a sentenza era incoherente e incongruente e incidía en un erro de apreciación e valoración da proba. Argumentos ao parecer que eran similares aos aportados tamén no recurso presentado pola actual técnica deportiva. Que nos pode aportar sobre este tema? Que a anemolías no proceso se refere a nova? Que vai facer o Concello? Vai interpor un recurso? Vai quedar así? E a outra pregunta que teño é sobre os convenios de prevención de defensa con entidades locais, debido a tamén outra noticia que salía en prensa no mes pasado, que puña que a Xunta multaría a quen non limpara as fincas antes do 31 de maio, que por certo o 31 de maio hoxe. Esa é unha lei de prevención e defensa contra incendios forestais de Galicia. No artigo 8 establecía que as administracións públicas de Galicia colaborarían entre sí e cooperarían nas tarefas de prevención e loita contra os incendios forestais, e por elo a Consellería do Medio Rural asinou coa grande maioría das entidades locais de Galicia un convenio de colaboración que podía ser de tres formas diferentes: participación na defensa contra incendios, a realización de tratamentos preventivos de xeito mecanizado e a contratación de brigadas. O Concello do Grove ten asinado ese convenio?
Queremos que nos explique que se ten feito dentro do Concello a este respecto e se asustaron as limpezas de fincas a este prazo que deu a Xunta, o 31 de maio. Listo. Ben, gracias, señor Lamelas. Ben, quería presentar un rogo sobre unha reclamación que un veciño, que hoxe está aquí presente no pleno, ten feito en repetidas ocasións a este Concello. En concreto, foi unha reclamación con entrada no rexistro municipal o 30 de outubro do 2017 sobre o estado de abandono e, polo tanto, ao crecemento de maleza nunha parcela axacente a súa vivenda no barrio de Canto Dorxo, solicitando que se tomasen as medidas oportunas por parte do Concello para proceder a súa limpeza, xa que está invadindo, incluso superando un garaxe que lle queda ao lado, a maleza xa lle pasa por riba, invadindo a rúa, invadindo un camiño a pé tamén que hai polo lateral. Esta solicitude non tivo resposta por parte do Concello, nin se fixeron, nin o do propietario desa parcela procedeu a súa limpeza, nin se ten coñecemento de que o Concello iniciase os trámites oportunos para que o propietario procedese a limpeza. En consecuencia, este veciño, o 10 deste mes, volveu a presentar unha solicitude con entrada en rexistro deste Concello, que tampouco, sobre o mesmo tema, que tampouco ten resposta. Queremos, primeiro, rogar que o Concello do Grove faga cumplir as súas propias ordenanzas municipais. Xa o voceiro do Partido Popular xa fixo un rogo sobre esta cuestión neste mesmo pleno, pero desde o Grupo Municipal de Esquerda Unida queremos estendernos a isto tamén. Sempre que se trae unha ordenanza municipal nova ou unha modificación a este pleno, desde Esquerda Unida sempre facemos fincapé en que se poñan os medios necesarios para facer cumplir as ordenanzas, en que non aprobemos articulados de ordenanzas que o Concello do Grove non vai a poder cumplir por falta de medios ou de personal. E se faltan medios e falta personal é porque a xestión dos responsables non é eficiente. Aquí, obviamente, a xestión da responsable de medio ambiente non é eficiente. E a xestión do quen é o seu superior, o señor alcalde, non é eficiente. Polo tanto, pedimos que se fagan cumplir as ordenanzas, neste caso, en concreto, a ordenanza sobre limpeza de fincas. Sabemos das dificultades que existen, etc. Xa se nos explicou 40.000 veces todo o engorroso do proceso. Pero nada, absolutamente nada, se ten feito por parte deste goberno municipal para poñer solución a esta cuestión. E, a día de hoxe, son moitas as fincas, non solamente esta, que este veciño en particular ten reclamado xa hai meses e que volve a reclamar porque nada se ten feito por parte deste Concello, e é coñecedor, señor alcalde, porque creo, según me informou este veciño, falou con el deste tema, é coñecedor o técnico de medio ambiente, porque este veciño tamén falou co técnico de medio ambiente para saber que se estaba facendo con este tema, e non queiramos chegar á situación dunha desgracia de un incendio urbano neste barrio porque as fincas están sin limpar. Polo tanto, solicitamos que se actúe neste caso en concreto e que se actúe en todas as fincas que están sen limpar do Concello do Grove. E sinalar unha cuestión que este veciño aquí presente me trasladou e que para que lle des traslado é que se o Concello do Grove non fai nada a este respecto, este veciño está disposto a ir a esta Consellería de Medio Ambiente para denunciar esta situación. E recordemos que pola normativa que se acaba de comentar aquí no pleno, os concellos serán responsables subsidiarios destas faltas de limpezas de fincas e parcelas. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor González. Boas tardes. O pasado 23 de maio o Boletín Oficial de Pontevedra publicou a ordenanza definitiva tras a modificación da ordenanza definitiva de terrazas.
gustaríamos saber que medidas está adoptando o Concello para aplicala. Outra ordenanza que tamén se aprobou definitivamente xa foi moito antes, o 6 de febreiro, tamén publicada íntegramente para a súa aplicación, é a ordenanza de tráfico, na que fala de medidas que había que adoptar medidas para as rúas peonís, de tarxetas de residentes. Gostaríamos saber en que situación está eso. O mesmo que os pivotes da Castelao, porque xa pasaron moitísimos días sin choiva. Era unha das disculpas pola que non se podían montar eses pivotes, entonces creo que agora non sei se agora é o sol ou se hai algún problema maiores. Gostaríamos saber cando van a estar funcionando os pivotes, porque hai veciños realmente cabreados, hoxe ainda me topei con un, porque os están multando por sair dos seus propios garaxes ou por acceder ás rúas adyacentes a Castelao, que teñen que pasar pola rúa Castelao. Incluso se sinten mal porque teñen que cruzar a Castelao, porque non sabe a policía ou os veciños non saben se veñen porque veñen do cruce ou se salen dun garaxe, porque como non hai pivotes pode acceder todo o mundo, incluso en direccións contrarias, que está pasando. Outro do rogo xo formulou na compañeira Alejandra, que era sobre a noticia do periódico relativa ao técnico de deportes. Entón, gustaríanos saber esa situación, máxime que creo que o Concello contaba con 30 días para un recurso. Entón, queríamos saber se fixo ese recurso, se está facendo a baremación nova, se está acatando a sentencia, ou que está facendo o Concello nese asunto. Mesma pregunta relacionada a outra nota de prensa é unha que se nombraba que había unha reclamación sobre os quioscos das praias, sobre o concurso de quioscos. Fálase de que o proceso podía se vir abaixo, así prosperaba unha reclamación que presentou un dos concursantes, dos recorrentes. Entón, que incluso acusaba que se finalizaba esa adjudicación, non descartaba acudir aos tribunais, presentar unha demanda penal. Sabemos que eso que di a nova, sabemos que xa leu xa están adjudicados. Creo que nestes días xa adjudicado, mas sale unha nova tamén informando deso. Usted non saber en que situación está o Concello, se ese veciño vai a facer esa reclamación, se non, veciño ou non veciño, concursante a esta adjudicación. Hai un tempo, unhas semanas, solicitamos que o Concello de Grove instase a Xunta de Galicia a repoñer e a decentar as sinais e o pintado da estrada de entrada ao Grove. Usted non sei se o Concello fixo algunha solicitude á Xunta requerindo isto, ou en que situación está. Gustaríanos pedir, sobre todo despois da masiva afluencia de vehículos que circulan entre hortas, que se puxase un paso de peóns entre a farmacia e a cabinas a parada de taxis, para evitar incidentes, porque a xente sigue circulando a mesma maneira, pasan máis vehículos e pode haber problemas. A última solicitude é que hai usuarios do transporte público que nos indican que non contan con información das rutas de viaxes a diferentes zonas. Se o Concello pode facer algo para que se distribuyan, mesmo na propia estación de autobuses non figuran ou figuran por poucos días, se desaparecen rapidamente, e incluso nas paradas que se poidan poñer. Nada máis, moitas gracias. Sí, nós tiñamos varias cuestións. Unha xa informou a compañeira antes sobre que hoxe nunhas horas entra en vigor esa orden de limpeza de montes e de protección de perímetros de vías e de vivendas. Entón quería saber que medidas tomou este Concello para informar os propietarios, para acordar con eles se ten xa un inventario de parcelas que están incumprindo eso e que podrían ser sancionables. Ademais, parece que é unha lei bastante severa, en canto que se plantexan multas bastante grandes, incluso se fala de expropiacións de terreos, non? Curioso, o Partido Popular ande por aí xa amenazando con expropiacións.
entón quería saber que se xa fixo reunións coas comunidades de montes, cos veciños, informando e colaborando para que nadie se haya danificado, nin por culpa dos lumes, por suposto, nin por culpa de sancións, etc. Porque a verdade falaban de que se un veciño non limpa a parcela e a partir desa parcela inicia un incendio e ese incendio causa danos nunha vivenda ou provoca certas intervencións das emerxencias, etc., se vai a ver nun problema serio coa administración, non? Despois tamén temos moitas queixas e constatado incluso con fotos de Adro Vello que hai deficiencias no valado, que hai buratos e que entran persoas e deambulan por enriba do xacemento e se sacan fotos e tamén remenxen a ver se atopan algo ou que se limpe a zona, se sinalice e se cerre para que non haxa esas invasións. Despois tamén nos chegaron fotos e queixas de moitas papeleiras desbordadas e con lixo polo chan, sobre todo en fin de semana, sobre todo en zonas turísticas, e entón queríamos saber se se están tomando medidas para atallar ese tipo de problemas e de mala imaxe para o Concello. Despois tamén, xa que vai haber obras permanentes neste Concello e ahora mesmo está habendo, que se nos cruces xa desde Xoán 23 ao mellor, indicar con cartaces desde o Concello que rúas están cortadas e que itinerarios alternativos se promoven, axudando as persoas que veñen ocasionalmente ao Grove, que non acaben enleados en atascos, en laberintos, xa que descoñecen, sendo un sitio turístico que nos visitan persoas que non veñen todos os días, hai que intentar axudarlles a que non se metan en líos no tráfico, que é o que parece que promove este goberno. Despois tamén nos informaron de que vai haber unha reunión sobre o pexón cos empresarios e entonces nos botamos en falta información sobre o pexón e parece que vamos a ter que preguntar aos empresarios como está o pexón, porque os concelleiros descoñecemos cales son os últimos pasos ou cales son os últimos planos ou como está. Entonces nos pregúntanos e habrá que preguntarlle a eles, porque van a ter, parece que, información máis fresca que a que temos nós, non? E nada máis. Moi ben, moitas gracias. Compañeros, para contestar, por favor, pedirle a palabra, e se non contesto eu, señora Domínguez. Hola, boas noites a todas e a todos. Bueno, con respecto a limpeza da praia da Lanzada, señor Meis, hai unha persona xa ali permanentemente reparando táboas, os baños para facer o mantemento que sempre se fixo para abrir a temporada. Con respecto á limpeza de fincas, bueno, teño unha nota, falaba vostede dun reportaxe fotográfico, discúlpeme, eu non vin porque seguramente foi nun pleno no que estuven, pero bueno, eu teño mirareino, pero da súa gestión como concelleiro de Medio Ambiente teño eu sin fin, tanto de basura como sin fin. Vamos a tratar de mellorar, lóxicamente, como se están mellorando todas a xestión de todas as áreas, bastante, como é evidente, pero non se preocupe que, como sempre, a Lanzada e o resto das praias van a contar con limpeza, con repasado de pasarelas, nas fechas previstas de temporada. Esta semana xa empezaron operarios para facer eso, de feito xa é evidente que están funcionando. Si entrou pola zona de
que lle corresponde á estrada da Xunta de Galicia, ali xa limparon os setos e empezaron cos bordillos e todo eso porque a Xunta non fai. Agradeceríalle que lle recordara tamén á Xunta que asuma as súas competencias e que non resten que os nosos operarios teñan que facer o traballo que non lles corresponde, porque así sería moito máis doado para todos. Agradeceríallo moitísimo. A limpeza de fincas no casco urbano e rural, mañán sacarás un bando para decir que rematou o prazo. A maioría dos veciños xa saleu en prensa, saleu na tele, hai moitos veciños coas notificacións xa, como se suele facer habitualmente, non tantas como quixéramos, porque a lei presupuestaria impídenos contratar máis policía, ten que haber un informe da policía, ten que haber informes técnicos, e como saben non temos interventor, non temos secretario, a técnica está facendo cousas que non lle corresponden e iso tamén é competencia da Xunta. Agradeceríallo moitísimo que lle recordara a Consellería que estamos sin secretario e sin interventor para poder agilizar todas estas cousas, non? A ver se agora efectivamente hai un cambio de goberno central e fan caso o novo goberno das suxerencias da FEN e dos alcaldes non só do PSOE, por suposto, sino do seu propio partido, para que fagan algo con esa lei que nos impide contratar nin siquiera o que xa temos, o sea, cada día temos menos, porque sabe vostede que se jubila un operario ou un administrativo, nese ano só se pode cubrir o 50% o ano, e así estamos perdendo policía, administrativos e operarios. Escoite informes. Boas noites, señora Lama. Con respecto ao convenio co medio rural, hoxe recibimos a noticia que se nos concederon 2 peóns forestales. 2 peóns forestales para axudar coa nosa administración. Concederonos, recibimos hoxe a notificación. Con respecto á reclamación un pouco na mesma línea, Esquerda Unida e o BNG, que todos incidimos en eso. A verdade é que agora mesmo estásenos o calor, a choiva, desbordando un pouco o tema como sempre, pero sería moitísimo máis fácil pasar un camión con herbicida, pero estamos plenamente convencidos de que eso sería totalmente nocivo, que era o que se viña facendo antes. A Xunta sigue facendo porque contaminamos os ríos e o mar, por suposto. Entonces vamos a ir un pouco máis lentos, un pouquiño máis lentos. En algunha ocasión nós tamén nos empregamos, pero pensamos que indan que vayamos un pouquiño máis lentos coas cuadrillas, que vamos a procurar usar o menos posible o glifosfato. Os pivotes de Castelao, toda a razón. Esperemos que esta semana, se non é mañán, a principios da semana que ven, xa están instalados. O tema é que por decoro ou por imaxen escollemos un cuadro de mandos e de contadores un pouco especial e tardan un pouco en fabricalo. De todas maneiras, esperemos que nos den en breve ou mañán ou pasado autorización fenosa para poder poñelo a funcionar. Recollemos o guante a indicación do señor Outeiro para incidir máis na cartelería das obras e buscar rutas alternativas, ou que de alguna maneira se especifique ben
algunha ruta alternativa á calle cortada. Penso que non me quedou nada atrás dentro das miñas competencias, e non é así, pois yo mo dicen e yo respondo. Bueno, pois, das cousas que quedan pendientes, bueno, o tema de limpeza de fincas, como ben se acaba de explicar, aí hai un procedimento que non é tan sinxelo como parece, non é ir ali e poder limpar. Unha finca, ao fin e ao cabo, é unha propiedade privada e, polo tanto, temos que ter unha autorización para poder entrar en esas fincas. Facer a labor de identificar os propietarios en moitos dos casos non é nada fácil. Fincas onde os propietarios non aparecen, están desconocidos, outras onde son proindivisos, non falo de un caso concreto, pero en líneas xerais o que estamos detectando. Tanto é así que seguramente mañá mismo designaremos a un policía local que se dedique durante unha temporada a esta actividade, porque reconocemos lóxicamente que desde logo non é a mellor situación que podemos querer nin desear para o noso concello. Respecto á selvatización do rural, dicirlle que iso non estaba no noso programa electoral, iso o inventou vostede, polo tanto non é un dos obxectivos nosos, ni moito menos, e desde esta mesma semana hai unha cuadrilla con 2 persoas que están desbrozando xa todas as zonas do rural, e moitas das zonas están empezando a ser xa desbrozadas. Esperemos que pouco a pouco se vayan adecentando, porque somos os primeiros interesados en que iso se cumpla. Técnico deportiva, sentencia do TSJ. Aí hubo un dos participantes nas probas que reclamou, demandou que as probas non estaban ben porque nunha das probas teóricas había 3 preguntas, 2 teóricas e unha práctica. Concretamente a pregunta número 1, a pregunta número 2 e a pregunta número 3, a 1 e a 2 entendíamos como preguntas teóricas e a 3 era un caso práctico, unha pregunta práctica. Esta persona demandou o Concello porque ademais esta proba era eliminatoria, se non superabas esta non seguías a seguinte fase. Entonces esta persona demandou porque a pregunta número 2 ele entendía, e digo el porque era un home, entendía que o aspirante que era unha pregunta práctica e non teórica. Bueno, a verdad que nos parece un pouco incoherente que ao final tanto o xulgado e nos acatamos a sentencia anulan esa pregunta, non anulan esa proba. O normal é, oye, isto está mal, a 1, a 2, a 3, a volver a facela. Non, anulan esa pregunta, a 2, e o que nos piden é non volver a facer as probas, o que nos piden é volver a facer unha puntuación outra vez. Claro, nós podemos entender que non sei, a día de hoxe non sabemos, podemos entender que este aspirante que demandou entende que con ese novo, eliminando esa pregunta, pois que el podría salir seleccionado. Non sabemos, a día de hoxe temos anunciado un recurso ante o Supremo, vamos a ver como o procedimento como vai, e a partir de aí, se finalmente, cando a sentencia sexa firme, temola que aplicar, pois aplicarémola, habrá que convocar un novo xulgado e, polo tanto, eliminar esa pregunta, cumplindo sentencia, e facer unha nova evaluación. Que pode ocurrir? Pois que quede a persona que actualmente está ocupando ese posto ou que salga elixida outra persona. Aí xa veremos tamén, porque é un tema xurídico un pouco complexo, porque é un trámite administrativo, claro. O trámite, isto fai 2 anos e algo, o sea, non podemos volver atrás en 2 anos, polo tanto, bueno, vamos a ver despois a situación que hai. A día de hoxe temos anunciado o recurso no Supremo, a ver se prospera, se non prospera, pois lógicamente a sentencia, cando sea firme, teremos la que aplicar, pero o que trata é iso, que das 3 preguntas estas hai que anular unha e facer a recalificación da puntuación sin computar esa pregunta. Iso é a sentencia que temos. Respecto aos convenios de prevención de limpeza, ademais de que no Concello do Grove habitualmente non asinamos os convenios con estes porque co medio rural porque moitos deles non nos favorecen e como lle dicía a compañeira de Medio Ambiente, a concelleira de Medio Ambiente xa nos dan 2 peóns, pero esta nova lei que sacan a Xunta de Galicia xa foi moi criticada pola FEGAM e de feito desde a FEGAM se nos traslada a idea primeiro de que van a solicitar unha reunión coa Xunta de Galicia porque aplicar e o decía outro día o presidente da FEGAM, cos estudios feitos, coa disponibilidade de personal e os medios que teñen os concellos,
e xa non falo do Grove, senón a maioría deles, sobre todo no mundo máis rural, provincias de Ourense e de Lugo, tardaríamos 2 anos en aplicar esta lei e poñernos todos ao día. Por lo tanto, desde a FEGAN se entende, e o Concello do Grove tamén o dicimos así, se entende que é unha lei que está moi ben, pero que está ocurrindo con moitas leis, ademais que vai aprobando a Xunta de Galicia. Aprobamos unha lei, obligamos ao Concello a cumplir, a responder e a ser responsable subsidiario, pero non ofrecemos medios, nin humanos, nin técnicos, nin económicos. Sinceramente, a día de hoxe, un Concello como Grove poder atender as demandas que esa nova lei determina, pois é complicado. Quero recordar que, en calquer caso, na etapa nosa anterior, coa tripartito, por primeira vez habilitamos unha partida económica para as dúas comunidades de montes para o mantenimento dos seus montes, que siguen estando no orzamento, que se non recordo mal, son 4.500 euros para cada comunidade de montes para colaborar na súa limpeza. Ademais destes 2 peóns e da maquinaria que nos aporta a veces a Diputación de Pontevedra e sobre todo a Mancomunidade do Salnés, que vamos utilizando para poñer en condición os nosos montes, os camiños e a limpeza. Pero si reclamamos que posiblemente a Xunta de Galicia teria que botar unha man a todos os concellos para poder sacar adiante esta nova lei, non? A partir de aí, a limpeza de fincas xa estaba. A ordenanza de terrazas. A ordenanza de terrazas entra en vigor xa definitivamente. Esta semana que ven vai salir un bando comunicando a todos os establecementos hosteleiros do Grove que queran unha terraza que teñen hasta o 20 de xuño para solicitar licencia e autorización de terrazas, porque queremos actualizar a base de datos de terrazas, saber os metros de cuadrados de terraza que piden, actualizala e, por suposto, informes urbanísticos que nos digan si determinadas terrazas están cumplindo ou non. É certo que estamos tendo problemas en determinadas rúas, Rúa Platería, Beiramar e outras zonas do pueblo. Aí seguimos tendo a aplicación entre Portos e o Concello do Grove, porque temos 2 ordenanzas un pouco diferentes. E máis, trasladolle que hoxe a mañán tuve unha reunión con 3 hosteleiros que viñeron en nombre de Engroves, onde nos trasladaron unha proposta de mellora da ordenanza de terrazas que aí van a registrar e que me comunicaron que lle iban a pasar unha copia a todos os partidos políticos para poder ter primeiro unha xuntanza todos nós e valorala e a partir de aí ter unha reunión con eles, porque xa nos piden modificacións da ordenanza aprobada. Bueno, eu lle dixen que estamos abertos a calquer proposta e que, en todo caso, entre os partidos políticos se discutirá as propostas que fan. Isto foi hoxe a mañán e creo que a registraban a última hora da mañán. Polo tanto, hai que cumplila e vamos a valorar o que eles nos trasladan. O debate que eu tuve unha reunión con eles e xa anunciaron que isto iban a facer e hoxe o que me poderán adiantar é por aí que hai que adaptar esa ordenanza que eles xa consideran obsoleta en moitos ámbitos as novos modelos de terrazas que se están implantando por as ciudades e polos moitos sitios de Europa, que habilitar un modelo para que se podan abrir as terrazas 12 meses ao ano e que se teña en conta que, ao fin e ao cabo, son un atractivo turístico que xeneran traballo e xeneran economía. Ben, na filosofía ou no fondo da cuestión podemos estar de acordo, despois é como se instrumentaliza e como se dá forma. Pero, en calquer caso, este bando está para actualizar e, a partir de aí, desde logo, ver o cumplimento da ordenanza de terrazas. Por certo, estamos tamén facendo unha revisión da ordenanza fiscal de terrazas. Por ahora non temos o traballo rematado, pero espero que nas próximas semanas así sexa e a ver se somos capaces de ter unha reunión e traela a un pleno, posiblemente, non sei se xuño ou xullo, pero xa estamos elaborando unha nova proposta de ordenanza fiscal de terrazas, porque era outra das cuestións que queríamos actualizar. Ben, o tema da ordenanza de tráfico e os pivotes de Castelao xa non temos excusa, polo tanto hai que aplicalo xa e hai que poñelos en marcha, porque non ten sentido facer o que fixemos na Castelao se ahora queda a medio facer. Polo tanto, temos que asumir eso e reclamamos. Respecto á reclamación dos concursos de quioscos, presentaron hoxe a mañán un recurso, consultada a técnica e a primeira valoración que fai é que non teñen razón. En calquer caso, vais a estudiar con profundidade, vais a contestar
E se en todo caso ben analizado os recursos tuvera razón, non significa anular todo o concurso. O que significa sería volver a sacar ou a valorar a plica concreta. É unha plica concreta sobre un quiosco concreto, e hasta non creo que era un quiosco, bueno, dunha... Ben, me corrixe a técnica, a secretaria, era sobre o Padel Surf. Unha plica concreta sobre o Padel Surf. Entonces aí aproveitan eso, por certo, aproveitan eso para pedir que se anule todo o proceso. Cando foi un proceso aberto, público, e que o que medía técnica, porque eu non estou presente, o que medía técnica do Concello que ali estuvo é que se tomou unha decisión entre os presentes e que se corrixeu, cousa que é algo habitual nos concursos. Entonces, valoran que non ten razón, pero se vai a analizar e se responderá. En calquer caso, anularía esa adjudicación dese Padel Surf, pero nunca o tema dos quioscos. Ben, señales da Xunta. Tomamos nota, o compartimos, o Partido Galeguista Demócrata tamén presentou na mesma línea un escrito en ese sentido. Estamos pola labor. Primeiro, temos que cumprir tamén nós os do Concello, pero é certo que nas carreteras autonómicas é así. Bueno, xa lles anuncio, aproveito a ocasión para dicirlle que por fin o delegado da Xunta de Galicia nos dá unha xuntanza que iba a ser mañán, pero que non la aplazaron, polo tanto pasa a martes. Se non hai cambio martes ás 10:30, a Concelleira de Obras e Servicios mas eu mismo acudiremos a esa xuntanza con o delegado da Xunta de Galicia para trasladarlle, entre outras cousas, a mellora da seguridade vial na carretera que vai da Lanzada a San Vicente do Mar, badéns, semáforos, señalizacións, seguridade vial en Xoán 23 Teniente Domínguez, que son competencias autonómicas, e proxecto de humanización de Luís Amestre, Porto Pesqueiro e Porto Deportivo, convenio Grupo de Emerxencias Local, GES, que a día de hoxe non sabemos nada, a Diputación xa nos concedeu os 40.000 euros, pero da Xunta de Galicia non sabemos nada, e dentro do tema da seguranza vial tamén vai o tema da señalización. E, por certo, trasladarlle novamente de xeito formal a nosa queixa pola implantación do semáforo en Noalla, que entendemos non ten ningunha xustificación e o único que vai a provocar é ampliar os atascos, os problemas de acceso e de salida que xa no Grove hai en momentos puntuais do verán e en moitos puntos de festivo. Por lo tanto, trasladarlle todas esas reclamacións. O martes é na reunión que teremos co delegado da Xunta de Galicia. Co tema do transporte público estamos totalmente de acordo. A nós se nos convocou unha reunión cando salía a nova concesión de transporte público de Galicia, se nos convocou unha reunión por parte do delegado da Xunta de Galicia en Pontevedra, onde se nos presentou a consultora que iba a facer o estudio da concesión. En esa reunión que participamos a Concelleira de Obras e Mobilidade e eu mismo lle trasladamos de palabra e despois nos trasladaron eles unha enquisa onde reclamábamos que había que atender no Grove dúas cuestións fundamentales. Primeiro, a frecuencia horaria de comunicacións entre o Grove Vila García e o Grove Pontevedra, frecuencia horaria, e, sobre todo, a necesidade que tiñamos de que eses autobuses cubriran tamén a zona do rural. Polo tanto, que atenderan a zona de San Vicente do Grove, ou salindo ou entrando, tanto San Vicente do Grove, como Balea, como Reboredo, como Campos, como Estonllo. Eso se trasladou por escrito. A concesión finalmente foi para a empresa Monbus. En principio non variou absolutamente nada, incluso empeorou porque as modificacións horarias e os horarios que tiña non resolvía nada. Parece ser, nós non temos comunicación oficial, xa lles digo que o habíamos trasladado por escrito en varias ocasións en aquela enquisa onde nos pedían as necesidades que un pobo como Grove tiña de transporte público. Nesa enquisa yo trasladamos. Parece ser que vimos anunciado en prensa aí atrás que Monbus iba, polo menos en algunha línea, en algún momento iba a pasar, cando entraba por a línea, pasar polo rural e atender. Parece ser que está aprobado, pero nós a día de hoxe non temos comunicación. O que sí é certo que a xestión da estación de autobuses é lamentable. Temos queixas constantes e diarias da falta de información que temos ali, a falta incluso de limpeza e dos servicios públicos, a falta de horarios, a falta de información,
e eu xa sei que os meus compañeiros do Grupo Popular vanse reír, pero iso é Xunta de Galicia, non somos nós. Polo tanto, nos volveremos a trasladar esa queixa porque, sinceramente, creo que o transporte público no Grove é moi mellorable. Iba a decir outra palabra, pero é moi mellorable. E máis, na última reunión que tuvemos os alcaldes na Mancomunidade do Salnés se volve a trasladar a posibilidade e a necesidade de ter un sistema de transporte público que conecte todos os concellos da Mancomunidade do Salnés, porque a día de hoxe, sinceramente, o que sería un servicio metropolitano, porque a masa crítica de poboación que temos no Salnés supera os 100.000 habitantes, podemos considerar que isto pode ser, despois de Vigo e de Pontevedra, pois a área máis importante, posiblemente o Morrazo, pero unha das áreas máis importantes de poboación e que a día de hoxe en transporte público quizás sea das peores conexións que temos, non? E eu creo que iso é moi mellorable. Ben, a partir de aí tomamos nota de Adrovello, eu xa saben a miña opinión, ou se fai ben o mellor é tapalo, porque sería a mellor forma de conservar todo eso, pero é certo que está en un abandono. Tiñemos un convenio coa Diputación, ademais a Diputación tiña un convenio con o Ministerio para pôr en marcha a recuperación de todos estes xacementos. Volveremos a consultar en que situación se atopa esta situación, porque en ese sentido nos interesa moito, porque é un patrimonio que desde logo temos que pôr en valor e a día de hoxe hai que reconocer que non é así. Por último, tema de Pexón, pois a solicitar unha reunión os empresarios do Grove para falar principalmente, poñen así na súa reunión, do suelo empresarial. E pois concedémoslle unha reunión o mércoles pois para falar, escoitar e falar, mércoles ás 8 da tarde, que por certo están todos invitados, porque todas as chalas que xa sei que non lle gustan nada, pero son públicas e abertas. Entonces, vamos a falar dese tema, sobre todo do suelo empresarial e dos sectores terciarios que están previstos no documento do Pexón. A partir de aí, tamén o digo aquí públicamente, creo que xa os trasladei, estamos rematando a redacción das ordenanzas e estamos xa rematando todos os planos. A día de hoxe creo que temos un 99% dos planos prácticamente rematados. Están rematando algúns. Polo tanto, espero que en nada, pero en nada son días, espero xa ter unha reunión con todos vostedes, cos asesores xurídicos e técnicos do Pexón, para darlles unha explicación de o que vai a ser o Pexón do Grove, darlles unha copia como lle trasladamos, publicar na página web do Concello do Grove todo o que son os planos e as ordenanzas, e ademais facer impresión de planos para que en diferentes espacios colectivos e sociales do Grove se poda expoñer ese documento. Seguimos coa nosa idea de traer a pleno Pexón e eu creo que ese pleno de Pexón cada día está máis cerca. Polo tanto, eu espero que en poucos meses podamos estar aquí asistindo ao debate do Pexón. Así pois, nos próximos días, en canto me confirmen o remate dos traballos, lles traslademos copia e a información oportuna sobre este ámbito. Quero que demos conta de todas as cuestións trasladadas, se non é así, a revisaremos e lle daremos conta e traslado resposta por escrito. Non habendo máis temas, levantamos a sesión. Moitas gracias.